Bos días a todos e comenzamos o pleno ordinario do 26 de xullo de 2016. Señor Presidente, unha cuestión de orden previo ao inicio do pleno, si pode ser. Sí. Vamos a ver, expresar a miña desconformidade ca ubicación que se dá, neste caso, aos grupos da oposición. Aquí sempre, hasta onde eu teño conocimiento, os grupos de goberno están diante e os grupos da oposición teñen que estar atrás. Eu creo que a ubicación que se dá neste momento ao Bloque Nacionalista Galego non é unha ubicación correcta, parece unha tontería, cando a algún lle parece unha cuestión baladí, pero non é, porque a xente ten que visualizar claramente quen é o grupo de goberno, quen é o grupo de oposición e cales son os grupos minoritarios que estamos ali. Eu creo que se poderá solucionar para o próximo pleno, pero eu creo que o Bloque Nacionalista Galego, a situación, e sentindo moito polo compañeiro que teño a miña dereita, deben de estar ubicados na parte de atrás e a miña vera. E aparte, se temos que salir correndo, sempre saldremos antes que se están diante. Eu creo que iso é a interpretación lógica e razonable que se fixo sempre aquí e que se ve ir facendo. O sea, estes dous membros do Bloque Nacionalista Galego deste momento non representan o grupo de goberno, co cual a súa ubicación é incorrecta. Senón, tamén hai outra solución, que o grupo non ha escrito, se poña na fila de adiante, dame igual a dereita que a izquierda do padre, pero, senón, creo que deben de corregirla e daqui a setiembre, que será o próximo pleno, pois facelo efectivo en este sin máis consideracións. Nada máis e gracias. Moi ben, antes de comenzar o pleno vamos a pasar a ler dúas declaracións institucionais que se fixeron neste mes, unha sobre o atentado de Niza, que dice: ante o brutal atentado perpetrado na noite de onte na cidade francesa de Niza, a Deputación de Lugo quere expresar o seu máis firme rexeitamento e condena a este novo acto terrorista que ocasionou tanto dor e sofrimento a centenares de familias inocentes que pacificamente gozaban da festa nacional na fermosa cidade de Niza. Hoxe todos somos Niza e dende esta institución queremos testemunhar o noso máis profundo pesar e condolencias a familiares e amigos das víctimas, pero tamén a nosa solidaridade e apoio coa cidade de Niza e, en xeral, con todos os franceses, pobo veciño e amigo que unha vez máis foi vítima do terror e a barbarie de mentes exasperadas que é preciso erradicar da nosa sociedade. Por máis que o tenten, nunca conseguirán dobregar os principios nos que se asenta a nosa historia, baseada na liberdade, a tolerancia e os máis firmes valores democráticos, logo o 15 de julio de 2016. E outra declaración é referida á condea do 18 de julio de 1936, que di: o 20 de novembro do ano 2002, a Comisión Constitucional do Congreso dos Deputados aprobou por unanimidade de todos os partidos políticos unha declaración na que o Parlamento declaraba que ninguén pode sentirse legitimado, como ocorreu no pasado, para utilizar a violencia coa finalidade de impoñer as súas conviccións políticas e establecer réximenes totalitarios contrarios á liberdade e a dignidade de todos os cidadáns, o que merece a condea e a repulsa da nosa sociedade democrática. O 18 de xullo cómprense 80 anos desde que un grupo de militares, encabezados polo xeneral Franco, iniciaron a toma violenta do poder, causando unha terrible guerra co obxectivo de instalar unha larga e penosa ditadura. Durante case 40 anos ilegalizaron os partidos políticos, perseguiuse a quen pensaba de forma diferente, condeouse as mulleres a unha cidadanía de terceira clase e perseguiuse a homosexuais, lesbianas e impúxose pola forza un modo de vida. Cando levamos 40 anos de democracia e do final da ditadura, convén non esquecer a dura situación que viviron millóns de persoas e mostrar desde as institucións un rexeitamento firme cara a calquer forma de imposición dunhas ideas, mediante o uso da violencia. A terrible experiencia deses anos debe ser unha vacina para afirmar a defensa dos dereitos humanos e recoñecer a quen padeceron cárcere, torturas e outras formas de represión. É deber das nosas institucións mostrar explicitamente o rexeitamento por unha ditadura que negou a liberdade e vulnerou os dereitos que hoxe son fundamentais e irrenunciables no exercicio da nosa convivencia. Dende a defensa da democracia non pode deixarse ningún resquicio para xustificar un golpe de Estado contra o resultado dunhas eleccións libres e democráticas e o uso da violencia para negar e impedir a diversidade política, cultural, religiosa ou de condición sexual. Con motivo deste 80 aniversario, maniféstase que non queremos xamais un 18 de xullo, nin calquer tentativa de limitar ou suspender as liberdades en nome de ninguna causa.
Recoñecemos a todas aquelas persoas que sufriron a represión, que morreron exiliadas lonxe da súa terra e dos seus seres queridos, que foron encarceradas, depuradas, perseguidas, así como o funcionarado depurado. Sostemos o noso compromiso por continuar afirmando a defensa dos dereitos humanos e a denuncia de calquera vulneración dos mesmos. Debemos reiterar sen descanso o noso esforzo por constituir unha sociedade na que non volva a existir un goberno que non naza da vontade cidadana. A presente declaración é aprobada e apoiada pola unanimidade dos grupos políticos da Corporación Provincial na Diputación de Lugo que forman parte da Xunta de Voceiros. Acórdase asimismo que se dará lectura á presente declaración institucional ao inicio da vindeira sesión plenaria a celebrar na Diputación Provincial de Lugo, 18 de julio de 2016. E pasamos logo aos puntos do orden do día. Primeiro asunto, a aprobación se procede das actas da sesión extraordinaria celebrada o día 27 de xuño e ordinaria celebrada o 28 de xuño de 2016. Bo día, a favor. A unanimidade. Comezamos a parte resolutiva. Comisión de Goberno Interior, asunto número 2, proposta relativa á revisión de oficio do procedimento de allamento das accións da Sociedade Anónima Deportiva Club Deportivo Lugo. Ten 6 minutos o voceiro do Goberno. Non sei se queren debate neste punto. Van a querer debate ou non? O seu criterio, en función do que vostedes diga, pois nos contestaremos e votaremos, claro. De maneira moi breve, simplemente decir que unha das cuestións que se trae a pleno é unha solicitud de revisión do oficio que se realiza aquí, que ten entrada nesta deputación o do 18 de marzo do ano 2016 por parte de José Manuel Roibás. O que realmente se chega a conclusión en base aos informes emitidos por o señor secretario é proceder a inadmitir o recurso no que se plantexaba unha revisión do oficio do proceso de allamento da Sociedade Anónima Deportiva Club Deportivo Lugo. En definitiva, segundo se establece nas conclusións do informe, en base á falta de lexitimación por parte do interesado de todas as cuestións que se abordan en base ao análise da Lei de 3092 de procedimento administrativo, chegase á conclusión de que se inadmite este recurso por falta de lexitimación de José Manuel Roibás. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Agradecendo a explicación da falta de legitimidade, este grupo vai a absterse neste punto da orden do día. 6 minutos o BNG. Para anunciar a nosa abstención tamén. O diputado non escrito non está. Pasamos entonces á votación. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Non hai. Queda aprobada entonces a proposta. Asunto número 3, proposta de cambio de titularidade a favor do Concello de Ribadeo da Estrada Provincial LUP 5209 completa e dun tramo da Estrada Provincial LUP 0610 enlace Praia Saltar Reinante Os Castros. Non sei se hai debates e... Este grupo vai a votar a favor, tanto no punto 3 como no 4, se quere facelo conxunto. Entonces, Por la damos nosa por banda aprobados tamén. tanto o 3 como o 4. Sí, 3 e 4. Vou dar lectura ao asunto 4, se hai algún interesado no público. Proposta de cambio de titularidade a favor do Concello de Becerreá dun tramo da Estrada Provincial LUP 707 de Armesto Portoresa ás Nogais. Quedan aprobados os dous por unanimidade, entonces, non?
Comisión de Cooperación e Asistencia aos Concellos e Deporte. Asunto número 5. Aprobación se procede do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal e de estradas de 2016. Non sei se queren debate, se pasamos a aprobación. Todos unanimidade. Asunto número 6. Moción do Grupo Provincial Socialista para promover a linguaxe de signos dentro do sistema educativo. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moi bons días, moitas gracias, señor presidente. Esta moción que traslada hoxe ao Pleno da Deputación o Grupo Provincial Socialista persegue algo que quizáis se antolla sinxelo, pero que non está articulado. No ano 2007 aprobouse o recoñecemento oficial da lingua de signos como lingua oficial, co cual está asimilado a calquera outro idioma, a calquera outra lingua que utilizamos habitualmente, pero, sen embargo, non está dentro do currículum educativo de un xeito reglado. O que pretende esta proposta do Grupo Provincial Socialista é que se adopte un acordo por esta corporación no que se inste á Xunta de Galicia, competente en materia educativa na nosa comunidade autónoma, a impulsar e promover a linguaxe de signos dentro do sistema educativo a través de unha oferta plural de actividades e recursos que faciliten a súa incorporación á formación do alumnado. Impulsar e promover tamén a ensinanza da linguaxe de signos no ámbito das posibilidades de formación do profesorado e, a través da Conferencia Sectorial de Educación, instar ao Ministerio de Educación a promoción da ensinanza da linguaxe de signos no sistema educativo mediante a creación dun programa específico con dotación orzamentaria propia e adicado a este fin e dirixido ao alumnado, docentes e familias. E instar igualmente a Xunta de Galicia e o Ministerio de Educación a promover a inclusión da ensinancia da lingua de signos na educación obrigatoria. Respecto a esta proposta do Grupo Provincial Socialista, hai unha emenda formulada polo Grupo Provincial Popular, é unha emenda que plantean de sustitución e que lles anuncio que como sustitución non a admitimos. Se pretenden, estaríamos dispostos a admitilo como engádega, pois basicamente o que ven a decir a súa moción é que se siga a facer o que se está facendo por parte da Xunta de Galicia e que a Deputación de Lugo faga pois cousas que ten en marcha e que ten falado pois precisamente cos representantes das asociacións que engloban, que acollen a estas persoas con esa necesidade diferente en materia comunicativa e das que se dará conta pois en canto se vayan poñendo en marcha. Por iso digo, como sustitución non, o que persegue a nosa moción é algo completamente diferente ao que se está facendo. O que nós perseguimos é que se introduzca de xeito reglado e de xeito oficial a ensinanza da linguaxe de signos, tanto na ensinanza obrigatoria como na formación do profesorado que despois impartirá as clases nos diferentes centros docentes e que se dé un impulso real á ensinanza desta lingua. Para que? Pois para que todos teñamos uns coñecementos básicos e fundamentais que nos permitan pois manter un contacto e aproveitarnos tamén de todo aquilo que nos poidan ensinar as persoas que utilizan habitualmente esta lingua. Eso non é para nada incompatible con que se sigan desenvolvendo as campañas que se están desenvolvendo a través da Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia ou de outros instrumentos. Pois eu lles digo que como sustitución non a admitiríamos porque non é o mesmo sentido da nosa proposta que o das vosa, como engádega, sí, porque todo o que pidamos en esta materia teña pois sentido e ao fin e ao cabo sexa pensado para difundir, para normalizar esta lingua, este sistema de comunicación e de expresión das persoas que utilizan habitualmente, sí que estamos dispostos a apoialo. E continuando un pouco coa
coa exposición de motivos de que é o que provoca que o Grupo Provincial Socialista pense en isto, pois é precisamente esa situación na que dende 2007, que foi un paso moi importante o recoñecemento da lingua de signos como lingua oficial, pois tampouco se ten avanzado en este sentido. Por que creemos, dende o Partido Socialista, que é positiva e necesaria a súa inclusión na ensinanza obrigatoria? Porque o sistema polo que se garante que todo o mundo vai a ter uns coñecementos básicos e fundamentais desta lingua. Non? Hoxe temos asumido perfectamente toda a sociedade que non é suficiente con aprender as linguas oficiais que se utilizan habitualmente no noso territorio, que necesitamos ter outros coñecementos para a nosa proxección social, para a nosa proxección económica e profesional. E por que non esta lingua, que tamén é oficial e tamén é oficial no noso territorio e que nos permite poñernos en contacto pois, con moitísima xente. Non, hai máis de 34.000 persoas en Galicia con algún problema con alguna capacidade sensorial diferente, non? O que o común. Na provincia de Lugo hai máis de 700 persoas que utilizan de cotío esta lingua, 700 persoas as que temos moitas cousas que dicirlles e non lle las sabemos dicir, e das que temos moitísimas cousas que escoitar e que aprender e que non sabemos entender cando nolo din. É verdade que cada día é máis habitual pois atoparnos con intérpretes, con persoas que sirven de enlace entre os que utilizan a lingua de signos e os que utilizamos a lingua habitual, como pode ser o galego ou o castelán. Pero iso non significa que nos atopemos con eles e non saibamos preguntarlles pois por onde se vai, cara a unha plaza ou onde podemos comer ou tomar un café nunha cidade, ou simplemente algo tan sinxelo como preguntarlles a hora, sin entrar en todo aquilo que nos poden ofrecer pois, dende o seu coñecemento e desde a súa perspectiva. Por iso, insistimos en que é moi importante facelo na educación, no sistema educativo obrigatorio. Nunha edad temperá, esta lingua pódese aprender dun xeito moi ameno, dun xeito moi agradable e moi amable para os propios alumnos, non? Pode ser unha actividade didáctica, pero ao mesmo tempo lúdica, pois a través de un xogo, da interacción entre compañeiros, entre amigos, e podemos crear, dende logo, unha bagaxe e un contido de coñecemento que nos será moi útil e que nos será pois moito máis útil incluso que outras linguas que as poderemos utilizar en territorios determinados e con esta casi en calquera punto do planeta hai palabras, hai vocablos que son universais, aunque teña as súas especificidades, non? Podemos ser moi sabiondos pois, de idiomas como o inglés ou como o alemán, pero chegaremos a algún territorio e non nos será útil. Sin embargo, a lingua de signos pois, probablemente nos sirva para comunicarnos no ancho e longo de calquera dos continentes. Eso é o que pretendemos, unha moción que, como ven, é unha proposta amable e suave, non pretende xerar ningún tipo de crispación nin de crítica, non se trata de avaliar o que se fixo ata agora, senón de decir que é o que queremos facer de cara ao futuro. E o que quere facer de cara ao futuro, en este caso, o Grupo Provincial Socialista, é propiciar, de acordo coa comunidade educativa, de acordo coas administracións públicas competentes na materia e de acordo, sobre todo, pois, cos colectivos e coas asociacións que engloban a estes veciños e veciñas, a inclusión, a normalización, o uso cotiá e a posibilidade de que calquera neno deste Estado e de Galicia, pois dentro de 15, 20 anos, saiba que se pode comunicar con un amigo seu sin problema ningún porque vai a ter os coñecementos suficientes para facelo. 6 minutos, vocero do Partido Popular. Sí, bons días.
comezar saudando a todas as persoas como saudan normalmente os deputados do Goberno, as persoas que nos ven a través da web desta institución, desta Deputación Provincial, e saudando, ademais, vou a facelo en lengua de signos, saudando as persoas xordas que non poden vernos a través da web porque esta Deputación, si agora manifesta que está sensibilizada coas persoas xordas, pois ao mellor debería pensar e reflexionar si sería posible poñer un intérprete de lengua de signos para que as persoas xordas da provincia de Lugo poidan tamén ver, escoitar os debates que facemos os deputados da provincia. Agradecer a sensibilidade que manifesta o Grupo Provincial do Partido Socialista e agradecelo especialmente porque están a persoa, eu que defendo que, estou no debate desta moción, pertenezo á comunidade xorda, traballei 10 anos coas persoas xordas, polo tanto, teño unha identidade xorda e teño realmente, de alguna forma, vivido as experiencias e as limitacións coas que viven as persoas xordas a diario. Por lo tanto, agradecer esa sensibilidade e trasladarlle, como lle trasladei, esa inquietude tamén de parte do Partido Popular, que ao mellor debería ser tomado en conta para poder facilitar que as persoas xordas sigan os debates da provincia tamén en directo a través da web. Mire, a sociedade ignora a maioría dos problemas cos que se atopan as persoas xordas ao largo da súa vida, porque a súa discapacidade é unha discapacidade invisible, pasa desapercibida, non? As barreiras de comunicación pasan inadvertidas nunha sociedade maioritariamente ollinte e que utiliza como canal de comunicación a lingua oral e os medios de comunicación, evidentemente, están pensados para as persoas que utilizan a lingua oral. Unha das maiores dificultades ás que se enfrentan as persoas xordas é a hora de relacionarse con outras persoas que non utilizan esa mesma código de comunicación como é a lingua oral e tamén a hora de acceder á información, que, como decía, maioritariamente se fai a través de medios auditivos. En consecuencia, reduce as posibilidades de comunicación das persoas xordas, de alguna maneira aillándoos, e limitando o seu acceso á información, o que leva consigo unha desigualdade e un impedimento de que poidan participar e disfrutar en igualdade de condicións que as persoas oyentes dos recursos e dos servicios os que disfrutan calquera outra persona. Por lo tanto, os efectos das barreiras de comunicación son negativos para as persoas xordas en todos os ámbitos da vida diaria, en cuestións sinxelas, como pode ser ir ao banco, como pode ser ir a falar con un mestre do seu fillo para saber como vai na clase ou poñer unha reclamación. Calquera cuestión que a nós nos podería parecer sinxela, a unha persoa xorda necesita de un apoio que vostede nombraba, además, na súa exposición de motivos, que son os intérpretes de lengua de signos. Coincido con vostede, señor Santos, na importancia de avanzar no coñecemento da lingua de signos, porque de alguna maneira se está a contribuir a eliminar unha parte das barreiras de comunicación coas que a diario se atopan as persoas xordas. Sin embargo, non podo compartir parte do seu discurso, xa que moitos dos seus argumentos non son de todo certos. A lingua de signos xa está inserida dentro do sistema educativo galego e penso que deberían verificalo antes de traelo como unha proposta, porque non ten sentido debatir unha proposta que xa se está facendo, algo que xa se está facendo. Senón, eu entendería que para facer esta proposta se terían que haber posto en contacto coa Federación de Asociacións de Persoas Xordas e coas asociacións de persoas xordas, polo menos da provincia de Lugo, Os centros educativos teñen autonomía para configurar a oferta de formación para toda a comunidade educativa en lingua de signos, así como para facelo dun xeito regrado mediante materias de libre configuración no centro. Entón, como comprenderá, como lle decía, non ten sentido debatir sobre algo que xa se está a facer, posto que
bueno, pues, se está a facer, por eso nosotros lle facíamos esa proposta, non, de emenda, e entendemos que, bueno, tras o que puxo vostede de manifesto, pois o Goberno provincial está sensibilizado coas persoas xordas, coas necesidades das persoas xordas e coa necesidade de accesibilidade e coñecemento da lengua de signos. A Xunta de Galicia está a traballar en colaboración coa Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia para garantir o acceso de toda a comunidade educativa á lingua de signos e ao coñecemento da realidade cultural, ademais da comunidade xorda, que é algo importante, non só a coñecer a lingua de signos, sino coñecer cal é a realidade cultural da comunidade xorda, así como cursos específicos de formación tamén para o profesorado, algo que decía tamén vostede na súa exposición que non se está a facer. Isto se está a facer en colaboración coa Federación de Asociacións de Persoas Xordas e eu, además, chamei e falei hoxe pola mañá co presidente da Asociación de Persoas Xordas de Galicia e me decía que non tiñan ninguna inquietude nese sentido, que estaban realmente traballando da man coa Xunta de Galicia e cubrindo as expectativas que tiñan, non? Con intérpretes suficientes nos centros educativos e que non había ningunha reivindicación pola súa parte en ese sentido. Por tanto, entendendo que a Xunta de Galicia está cumprindo co que vostedes demandan na súa proposta, que entendo que, ademais, é positiva e ven nese tono positivo, non, para favorecer a lingua de signos, pois, bueno, este grupo lles propoñía esa emenda, non? Favorecer tamén a colaboración por parte da Deputación Provincial para fortalecer un servicio que é fundamental para as persoas xordas, que é o Servicio de Intérprete de Lengua de Signos. Eu sei que a Deputación ten unha subvención, un convenio de colaboración coa Asociación de Persoas Xordas de Lugo e con dúas asociacións, non? Pero este recurso, un intérprete de lengua de signos, para cubrir todo o territorio da provincia de Lugo, faise insuficiente, porque xa non é o tempo que gastas en cubrir ese servicio que faz coa persoa xorda, imaginemos, en Burela ou en Baralla, non? Sino que hai que volver e ir a os desplazamentos tamén un tempo e o custe deses desplazamentos, non? Entonces, nosotros lle propoñíamos esa emenda para realmente axudar ao colectivo de persoas xordas a cubrir esa necesidade de acceso á comunicación e facer que o servicio de intérprete de lengua de signos sexa real, un servicio real e efectivo que cubra esas demandas. Nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. Simplemente anunciar que vou votar a favor. 6 minutos o BNG. Moi brevemente, tamén anunciar que imos votar a favor e, por suposto, sempre estaremos a favor de calquer proposta que vaya na liña de mellorar a oferta educativa e, sobre todo, medidas que favorezan a integración de persoas que, nun momento dado, poidan ter capacidades diferentes, por así dicirlo, non? En todo caso, a raíz da intervención que fixo a señora Teijeiro, simplemente manifestar ou casi apoiar, non? Que se é posible que dende a Diputación se poida chegar o que se decide nestes plenos que poida chegar a este colectivo de persoas, pois encantados, porque non todos temos a sorte de poder expresarnos na linguaxe de signos, co cal non estaría non estaría nada mal que puidera chegar a nosa mensaxe tamén a este colectivo. Nese aspecto, totalmente de acordo. O que si non estou ou non estamos tanto de acordo sería no que é a cuestión da autonomía dos centros, porque si é certo que sobre o papel si pode haber certas materias de libre configuración alá polo bacharelato, tamén é certo que os centros non dispoñen nin de orzamento, nin de persoal, e por moito que se diga, moitas veces, incapacidade de formación do persoal para acometer tarefas deste tipo, non? En todo caso, se hai deficiencias, eu creo que nesa liña vai a propia moción, de corrixir esas deficiencias, e o ideal sería que fora así. Na teoría pode aparecer, pero na práctica eso non é para nada real. En todo caso, reiterar o noso voto favorable á moción. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias. Agradecería que me aclarase se aceptan convertir a emenda en emenda de engádega ou a manteñen de sustitución. E insisto no mesmo, como sustitución non a admitimos, como engádega sí que a admitiríamos, non? E complementaría o acordo que propón o Grupo Provincial Socialista. Mire, eu sei perfectamente
Cal é a proposta que facemos, señora Teijeiro? E non é que non saiba o que está pasando na comunidade educativa. É verdade que algún centro sí pode ofertar a lingua de signos, pero tamén é verdade que non todos os nenos teñen acceso á formación en lingua de signos, porque haberá en algún centro ou en outro non. Se se fixa, na nosa moción o que propoñemos é a inclusión da ensinanza da lingua de signos na educación obrigatoria, é dicir, que en todos os centros nos que se imparte ensinanza obrigatoria se ensine lingua de signos. E así non depende da autonomía nin dos recursos de cada centro, senón que depende da vontade política de quen nos goberne que diga que esta é unha lingua oficial do noso Estado, da nosa autonomía, e que se ensina a todos os nenos durante a súa traxectoria educativa dentro do ensino obrigatorio. Iso é o que propón o Partido Socialista. Por iso lle admitimos como engádega a súa enmenda, porque o que se está facendo está ben e contribúe a normalizar e a incluir a todos estos colectivos, pero non significa que se ensine de xeito oficial a todos os nenos e a todas as nenas de Galicia, que é o que perseguimos o Partido Socialista con esta iniciativa. O outro día coincidiume estar nun curso de verán sobre a lingua de signos que promove a USC aquí na Facultade de Formación do Profesorado, na que participaron uns alumnos, os que se inscribiron, os que tiveron interese en participar dese curso. Eso non significa que todos os mestres que salen da Facultade de Formación do Profesorado saian formados en linguaxe de signos, que é o que pretende o Partido Socialista, que todo o mundo coñeza esta lingua, porque é tan oficial como o galego, é tan oficial como o castelán, e se todos a coñecemos, estamos de acordo que ao mellor non en un nivel de profundidade ou de complexidade tan alto como as de uso habitual, pero sí uns coñecementos básicos. Para que? Para que se mestre, cando no seu centro lle toque dar clase, ensinar a un neno pois que utiliza esta lingua, poida facelo, para que un neno, cando ten necesidade ou lle deben a necesidade de utilizar esta lingua, teñan os coñecementos básicos. Por iso é bastante diferente do que vostede plantea, señora Teijeiro. De verdade, nós o que perseguimos con esta moción é instar dun xeito amable. Non estamos dicindo que sexa unha asignatura con 3 horas lectivas á semana durante toda a educación primaria e con 2 na secundaria. Non estamos dicindo que forme parte dunha asignatura concreta e que teña tantas horas lectivas no curso. Estamos dicindo que se traballe eso en man a man coa comunidade educativa, coa comunidade de afectados por esta necesidade e polas administracións competentes, pero que sí se regle e se ensine de xeito oficial a todos os nenos e nenas, mozos e mozas, na ensinanza obrigatoria, porque precisamente é o xeito de garantir que todos poidamos ter coñecemento sobre esta lingua. E nada máis, é que non é tan complexo. Non estamos de verdade criticando nin valorando tan siquiera o que se leva feito a toda agora, que foi moito, pero creemos que se pode dar un paso máis, que non significa un custe económico importante para a administración competente, que se introduce de xeito reglado e oficial na formación cando somos nenos e cando somos moces e cando aqueles que opten por formarse como mestres o asumen de forma oficial, estamos falando de que a medio e longo prazo o custe será prácticamente cero, porque calquera mestre poderá comunicarse a través desta lingua. Iso é o que persegue o Partido Socialista con esta proposta. En canto ao papel da Deputación Provincial de Lugo, decirlle que temos falado coa comunidade de xordos da provincia de Lugo, en concreto con a SORLU, a Asociación de Sordos de Lugo, nos que temos plantexado a posibilidade de retransmitir estes plenos en linguaxe de signos. Eso exíxenos unha adaptación
técnica. Como vostedes poden ver, aquí hai un cámara, necesitaríamos 2 cámaras e necesitaríamos o software para, a través do streaming, retransmitir en doble plano. Ese é un obxectivo que nos temos marcado e que agardemos poder acadar ao longo deste ano. En canto ao que é favorecer a inclusión e a utilización da linguaxe de signos, como vostede ben recoñeceu, mantemos subvencións nominativas que son con carácter permanente ano a ano para que diferentes asociacións teñan pois o servizo de intérprete para os seus usuarios. Temos pensado sobre esa cuestión e incluso pois nos temos plantexado dende a Deputación de Lugo contar con persoas que coñezan esa lingua. É verdade que por unha cuestión de recursos, pois probablemente tuvésemos a unha persona con moi pouca intensidade de traballo se a dedicamos exclusivamente á interpretación da lingua de signos. O que temos planteado, estamos estudiando unha fórmula na que poidamos mellorar a plantilla de intérpretes desta asociación, co gallo de que poida, cando a Deputación necesite de un intérprete, prestar ese servicio ou incluso calquera concello da provincia e ao mesmo tempo, pois dese tempo que non lle ocuparía a propia institución, a propia Deputación Provincial, que poidan usalo desfrutar dos seus servicios pois os asociados e aquelas persoas pois que se dirixan á asociación oportuna para solicitar a prestación deste servicio. Estamos traballando en esa vía, en outras tamén, con esta comunidade das que se irá dando conta, pero bueno, xa que vostede fixo a reflexión, dicirlle non só que é acollida con agrado, senón que estamos traballando en elo, pero bueno, saben vostedes tamén como a nós que o presuposto témolo dende moi recentemente, bueno, pois temos o tempo que temos para executar as cousas. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bueno, pois vou aceptarlle a súa emenda de engádega, pero quixera que aceptara tamén unha modificación nos seus puntos de acordo, porque non lle podo aceptar que pida impulsar e promover a linguaxe de signos dentro do sistema educativo, porque se está a facer. Entón, eu lle instaría a acordar eses 2 primeiros puntos nos que di impulsar e promover a linguaxe de signos dentro do sistema educativo ou impulsar e promover a ensinanza de lingua de signos no ámbito das posibilidades de formación do profesorado, en poñerlle diante continuar ou instar a Xunta a continuar traballando en colaboración coa FASPEGA, que é a Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia, a federación que de alguna maneira aglutina o sentir das distintas asociacións da comunidade de Galicia, bueno, pues continuar traballando en colaboración coa FASPEGA e logo lle admito os seus puntos. Que ben negociamos usted e máis eu. Moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Pasamos entonces, bueno, ten un minuto, se quer, se non pasamos á votación. Entón, quedaría a redacción do primeiro e do segundo punto, incluindo a colaboración coa Federación de Asociacións de Persoas Xordas de Galicia e incluiríase como engádega a emenda presentada polo Grupo Popular de sustitución, que deixaría de ser de sustitución para completar a proposta deste acordo. Entendo que hai unanimidade. Unanimidade. Sétimo punto. Moción dos grupos provinciales socialista e Grupo Provincial do BNG para instar ao Goberno da Xunta de Galicia a garantir o funcionamento público, a dotación de material necesario e a definición, segundo contempla a lei do Centro Santo Anxo de Rábade. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Vou empezar eu, se é o mesmo. En todo caso, bueno, informar ou manifestar que esta era unha moción que iba a ser presentada como moción de goberno fai un mes, e, bueno, pelas circunstancias das que todos e todas somos coñecedoras,
e coñecedores, pois, bueno, vai agora neste momento como moción conxunta dos grupos. Tamén dicir que foi elaborada en base a unhas conversas que un grupo de traballadores do propio centro tiveron, tanto neste caso co grupo do BNG como co grupo socialista, e entendo polo que manifestaron que tamén a tuveron pois, con alguén do PP, non sei se co grupo parlamentario, se con alguén da Consellería. En todo caso, decidimos conxuntamente con eles traer esta moción a este pleno, insisto, feita en base ao que eles manifestaron e ao que eles, a información que eles nos deron é que tanto o Grupo Socialista como o Grupo do BNG asume o 100%. Como é así, pois casi vou dar lectura á propia moción para que quede constancia en acta e así como que quede públicamente expresada, non? Dende 1953, o Centro de Menores Santo Anxo en Rábade ven desenvolvendo unha labor educativa con menores que teñen unhas características especiais. Durante moitos anos, este centro tivo un ámbito exclusivamente provincial, existindo un total de 4 en todo Galiza. Co transcurso do tempo, os outros 3 foron desaparecendo ou se foron transformando, ben fora a través de peches, das privatizacións ou ben por un cambio de tipoloxía do centro, quedando a día de hoxe este único centro en todo Galiza con estas características. Este centro é de xestión pública e atende actualmente ata 32 menores de ambos sexos, con problemas graves de conducta. Está construído dentro dunha finca dunhas 12 hectáreas, que ata datas recentes contaba cun proxecto medioambiental que viña desenvolvendo dende hai décadas e que foi recoñecido por distintos organismos como o Valedor do Pobo. Ademais disto, este proxecto foi galardonado con distintos premios, entre eles o primeiro premio Voz Natura, da Voz de Galicia. Dende hai tempo, este proxecto deixou de contar co apoio da Administración Autonómica, responsable deste centro, e procedeuse ao seu desmantelamento de xeito continuado. Ademais disto, en todo este proceso nunca se contou nin se tivo en conta o persoal educativo do centro, sendo levado a cabo dun xeito totalmente unilateral pola Administración, sen intentar en ningún momento buscar unha alternativa a este proxecto. Ao mesmo tempo, o recorte de medios necesarios para levar a cabo a función do centro, tanto a nivel material como de persoal especializado, está a ser unha constante. A adecuación das ventás a un centro destas características, a eliminación das habitacións dobles ou a dotación, por exemplo, dun psicólogo para o centro son meros exemplos desta situación. De xeito paralelo a estas circunstancias, pero non casual, distintos conflitos xurdidos con empresas privadas que prestan servicios no centro, así como a continua campaña de desacreditación deste centro que está a levar a cabo usando os medios de comunicación, demostran unha total falta de confianza da Administración sobre este centro e están a sementar a inquietude entre o conxunto do persoal do centro, así como entre os profesionais do sector. Inquietude que se transforma en temor a que se estea preparando por parte da Administración unha privatización do centro e ou incluso o seu peche, tal como aconteceu noutros previamente. No verán de 2015, unha modificación da Lei Orgánica que é de aplicación aos centros deste tipo recoñece, identifica e regula esta tipoloxía de centros como centros de protección específicos de menores con problemas de conducta, especificando os aspectos das súas características e o seu funcionamento. A pesar dos intentos por parte do equipo educativo do centro para que se recoñeza e tipifique o mesmo en base a esta nova lei orgánica, así como para que se dote o centro dos recursos necesarios para o seu correcto funcionamento, a Administración da Xunta de Galicia aínda non actuou nin tomou ningunha medida ao respecto, mantendo e sostendo unha serie de elementos construtivos de seguridade inexistentes xa noutros centros de protección, así como segue a contratar un persoal de vixiancia e seguridade que teñen que aplicar un réxime disciplinario non acorda esta nova regulamentación, aplicación que carece do amparo dun marco legal que garanta o benestar dos menores e apoio ao traballo do persoal. Debido a isto, o Grupo do Bloque Nacionalista Galego e o Grupo do Partido Socialista de Galicia PSOE na Diputación de Lugo somete a debate e aprobación polo Pleno desta Diputación a seguinte moción propoñendo os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia a que en relación ao Centro Educativo Santo Anxo de Rábade se comprometa a 1. Garantir o funcionamento público do centro, levándose a cabo unha xestión totalmente pública. 2. Tipificar o centro conforme a legislación vixente para facilitar que o persoal do centro poida realizar o seu traballo, xa por si difícil, ao amparo do marco legal que lle corresponde. Dotar o centro dos recursos materiais de persoal que se requiren para a adaptación á nova legislación das instalacións.
Artellar medidas necesarias para solucionar os conflitos existentes entre a Administración e as empresas privadas que prestan os seus servizos no centro. Cese inmediato da forma unilateral de tomar decisións con respecto a este centro, decisións que están a tomar sen ter en conta o persoal do colexio, provocando deste xeito que se cometan graves erros. E, por último, repoñer no seu posto o anterior director, Jesús Robles Crespo, cando menos hasta que se poida valorar debidamente todos os factores confluentes na situación e participen nesta análise todos os axentes implicados para así atopar a solución máis satisfactoria para o funcionamento do centro. 6 minutos o voceiro do PSOE. Bos días. Efectivamente, tal e como ven de expresar o voceiro do grupo do BNG, valorar dúas cuestións a maiores, dúas cuestións que, sin duda, deben de significar si é como pois a Xunta de Galicia crea unha intervención, un problema onde verdadeiramente non había, un problema que sobre un plan de educación de persoas especiales con as características especiales debían, evidentemente, poder actuar. Naide lles nega a súa legitimidade, pero evidentemente debía de estar instaurado un plan alternativo para que eso poidera seguir funcionando dun xeito efectivo. Non, era un centro que non só eses premios e ese recoñecemento que dixo o voceiro do BNG tiña un proxecto, unha valoración excepcional, non só desde Galicia, senón tamén dende fora de Galicia, no cual, pois, 32 alumnos, 18 educadores, máis 3, que son agora os contratados para o turno de noite, un director e un subdirector, pois formaban parte que as súas familias e co seu contorno educativo. Non? Decir que, evidentemente, un director que levaba 36 anos sin unha sola mancha, sin unha sola protesta, sin unha sola cuestión que poidera evidenciar unha mala xestión deste centro, foi cesado dunha maneira unilateral, sumarísima, sin contar para nada cas características do centro, contar para nada con un plan alternativo que poidera establecerse. Non? Os educadores, e así o puxeron de manifesto, contrarios totalmente ao cese e da maneira de cesar o director que durante este tempo estaba facendo as súas labores e, sobre todo, tamén o non ter preparado un plan subsiguiente ao seu cese. Recordar que ese centro incluso usaba animais como terapia, como técnica, como barreira de inclusión das persoas que o estaban habitando, que estaban nel para poder socializar de alguma maneira a súa conducta e que o novo director, por casualidades da vida, non o sei, pero igual se pensou que as vacas que daban leite non comían, porque parou de darlles comida, parou de comprarlles cos cartos que se ingresaban da leite que se vendía, leite que se tiraba á fosa do Porín con o novo director, e eses animales tuveron un destino que é mellor quizá non falar del nesta institución, non? Pero que, desde logo, pois incluso medios de comunicación se fixeron eco deles. Polo tanto, neste momento, despois das actuacións que no Parlamento de Galicia ten efectuado o Grupo Socialista parlamentario, sabemos que se están a facer algunhas modificacións, pero, como digo, sin ningunha credibilidade hoxe en día, porque nin se definiu ningún proxecto alternativo, nin siquiera, digamos, as inmersións que se están facendo, non cabe duda que será de alguma maneira de tapar bocas ante este tipo de deixadez a hora de definir un novo plan educativo. Por lo tanto, pedimos apoio a esta moción e, sobre todo, non só que a garantir o funcionamento público, que evidentemente entendemos que ten que ser xa un acordo de todo o pleno desta institución, e tamén que é moi importante que se tipifique o centro conforme a legislación vixente, como dixo o compañeiro, para adaptar así tanto o funcionamento como os planes de estudio, os planes educativos a él. En relación ao director, evidentemente, que un conflicto aparentemente presentado por unha empresa privada desemboque por unha empresa privada desemboque no cese do director fulminante, evidentemente creemos que non se debe de se facer, non é maneira, sobre todo cunha persona que levaba 36 anos ao servicio desta institución, a dirección desta institución, ao servicio da comunidade educativa especial, e, polo tanto, creemos que se debe repoñer no seu posto e que, evidentemente, se despois de se repoñer no seu posto
Daí, unha vez que se faigan as oportunas valoracións, se considera que debe de ser cesado, sería outra maneira de poderlo facer, pero, desde logo, nunca desde maneira sumarísima e como se produceu, sin quitar, evidentemente, a legitimidade que, neste caso, a Xunta de Galicia ten para o seu cese como personal de libre designación, que así debe ser. Nada máis, gracias. 6 minutos o Partido Popular. Bos días. Reseñar que a nosa posición nesta moción presentada polo Grupo Socialista e o Grupo do Bloque Nacionalista Galego vai ser en contra, porque a maior parte dos temas que ustedes presentan aquí na resolución pois foron xa tratados e contestados, como decía o portavoz socialista, nun pleno do Parlamento de Galicia polo conselleiro, porque tanto o de garantizar o funcionamento público do centro, como de tipificar o centro conforme a legislación vigente, como dotar o centro de recursos materiales, e artellar todo isto foi contestado debidamente xa por unha pregunta que fixo o Grupo Socialista no Parlamento de Galicia, no cal simplemente é onde verdadeiramente son as competencias que corresponden a todo isto ao centro do Santo Anxen de Rábade. Simplemente tamén matizar outros detalles, que o número de profesionales xa se aumentou en 34, de 34 profesionales aumentaronse 3 novos, pasou a 37, no cal o número está no ratio establecido pola normativa vixente, no cal isto permite que haga unha persona sempre xa a parte dos vixantes de seguridade tamén no turno de noite. Actualmente non son 32 plazas, esas son as plazas autorizadas, senón 25 menores son os que están ao día de hoxe, e cumpre sobradamente o ratio de profesionales ao cargo da xente que está internada no Centro Santo Anxo, e ao mesmo tempo reseñar que, a Xunta, como estaba dicindo, pois xa na contestación que lle fixo o portavoz socialista no Parlamento, explicouse tanto o tema dos grupos da contratación dos guardas de seguridade como todo o referente aos problemas surxidos ca nova normativa no Santo Anxo. Polo tanto, a nós parécenos que desde a Xunta de Galicia, que é verdadeiramente quen ten as competencias no tema do Colegio Santo Anxe, que xa fixo todo o que ten que facer, está desarrollando, según a nova normativa, todas as cousas necesario para o correcto funcionamento do Colegio Santo Anxe. Por lo tanto, como decía, dentro do Partido Popular, a nosa postura a nosa votación vai ser en contra de dita moción. 6 minutos o diputado non escrito. Señor Presidente, eu en principio vou escutar as outras intervencións e ao final, na seguinte intervención, direi cal é o sentido do meu voto. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o BNG. Moi breve. Eu, ás veces, dá a impresión, cando se fan este tipo de debates ou se traen este tipo de iniciativas a este pleno, que aquí os diputados e diputadas do Grupo Popular que viven nos mundos de Yupi, porque parece que todos os servicios sociais, todos os servicios públicos da Xunta son unha maravilla, van viento en popa e a toda vela, que non houve recortes, que todo funciona de forma maravillosa, non? E cando a realidade non é así. Aquí volvemos outra vez ao de sempre, non? Eu entendo que os seus asesores farán o traballo cando lles dan as notas para as intervencións, pero son completamente contradictorias ca realidade da situación. Hai casos nos que a min pásame, supoño como a min, a moitas compañeiros e compañeiros, que non sabes moi ben que creer ou a quen creer, porque non coñeces de primeira man. Pero aquí dá esa circunstancia que neste centro está enclavado donde vivo, coñezo a traballadores, coñezo hasta algún dos rapaces que anda por ali, vivo ali e fun á escola ao lado, é dicir, coñezo perfectamente a situación e que me veñan a dicir agora que todo vai de maravilla, a verdad que non hai por onde pillalo. Pero, bueno, dado que son versións distintas a que dá a xente de dentro e a que se dá neste pleno, e como eu, polo menos, ou nós, polo menos, temos o compromiso coas traballadoras e traballadores, eles valorarán o que hai de verdad en todo o que está dicindo e o que eles viven no día
día a día. Non? Eu creo que é completamente necesario facer unha declaración de intencións de que isto non se vai privatizar nin se vai a pechar como pasou con outros centros de iguales ou parecidas características noutras zonas do país. Hai que ter en conta que en Coruña ou en Ourense, por exemplo, centros de características similares están xa completamente en mans privadas e a empresa concesionaria ten unha voracidade sin límite por acaparar todo o que apareza no mercado do sector para coller as concesións que vayan saindo. Eu, por desgraza, e vendo o que pasou noutras cousas, e o gallá me equivoque, eu temo que isto vai acabar ou pechado ou ben en mans dunha empresa privada que saque un bon rendemento do traballo que se fai aí e do traballo que se fixo durante moitos anos cos cartos e co esforzo público. 3 minutos o voceiro do PSOE. Non é xustificativo en sentido do voto dicir porque xa se está tratando ou xa se tratou, xa se contestou no Parlamento. Cantas iniciativas ou cantas temas da Deputación Provincial ou de algún Concello se pronuncian ou nos pronunciamos a cotío que xa foron tratadas e xa foron contestadas noutros foros ou noutras dependencias no Parlamento, incluso no Goberno, no Parlamento, no Congreso dos Diputados, no Estado, non? Evidentemente non é un tema de que se podan tratar noutros sitios. É un tema de que a Diputación Provincial e nosotros como corporación nos definamos e digamos claramente e apostemos claramente, como dicía o compañeiro, para garantir o funcionamento público do centro. Creo que lo podemos dicir, igual que aínda se poda explicar noutros entes, noutros foros, noutras situacións que evidentemente a Diputación se pode pronunciar estes efectos, ademais das outros que están perfectamente tipificados na exposición e, como non, nos acordos que se pretenden tomar. Non? Como digo, non é xustificativo o que o argumentario que dá o Grupo Popular e, evidentemente, cando un centro levaba funcionando baixo unha dirección 36 anos, a mesma dirección, sin un solo problema que se poida achacar ou polo menos coñecido, e cando se produce un cese dese director sin ter, se remata con un plan que millor ou máis malo é o que había e o que estaba funcionando, evidentemente, se funcionaba durante tanto tempo é porque daba bons resultados, de repente se elimina ese plan, se elimina ese director sin ter un plan alternativo para poder seguir funcionando na educación e na reinserción das persoas que están ali recibindo a súa educación. Non? Polo tanto, pedimoslle ao Grupo Popular que rectifique a súa decisión de votar en contra, porque todos e cada un dos puntos son lóxicos, todos e cada un dos puntos son asumibles. Outra cousa é que queiramos, de alguma maneira, tapar as vergonzas do problema que creou a Xunta de Galicia pola súa decisión sin habelo siquiera meditado antes. Pedimos que recupere, evidentemente, un pouco o sentido do voto do Partido Popular. 3 minutos. Contestándolle ao señor Ferreiro, eu penso que nadie está dicindo que sea todo perfecto, porque a perfección é moi difícil de lograr, non? Pero, quero dicir, que son temas que, verdadeiramente, pois podemos gestionar ou axudar a facer desde aquí, pero estou dicindo que todo isto que ustedes plantexan neste tema, pois está tratado desde o Parlamento, contestado debidamente polo conselleiro a quen lle corresponde todo isto, se están tomando todas as medidas axeitadas para poder levar a cabo toda a reorganización polas decretos e leyes que saliron o tanto, desde a Xunta de Galicia reitérase que é de titularidade e seguirá sendo de titularidade pública. No que respecta ao señor portavoz socialista, bueno, antes dicía tamén o do ganado, que o deixaron non sei que tal, bueno, aquí tampouco desde a Diputación non podemos ser moi tal, porque tal como se está gestionando tamén o centro de recría, pois non somos os máis indicados para dar clases de gestión de ganado, non? Pero, bueno, no que se refiere a informes de sanidade animal, nos cales as vacas que morreron foron por problemas de cambio de alimentación, non sei de quen foron os culpables, se foron da xente que estaba no centro ou non. Eso eu basome no informe do jefe de sanidade animal e, polo tanto, nos seguimos mantendo
a postura nosa que vai ser votar en contra por o que dicíamos, simplemente porque son temas que ustedes están pedindo aquí, que xa se foron tratados no Parlamento e o conselleiro deu as debidas respostas a todos estes temas que ustedes están planteando aquí, no cal se está explicando de que está a resolverse todos estes problemas con un plan alternativo tamén medioambiental para o Centro Santo Anxo. Eso está aí. Bueno, non teña, pois estarán tal, pero eso é o que a nós nos consta. Por lo tanto, seguimos mantendo o noso voto en contra a dita moción. Moitas gracias. 3 minutos. Gracias, señor presidente. Moi brevemente. A verdade é que, en vez de aclararme que as intervencións, creóseme máis confusión. É verdade que o centro de referencia, pois, desde sempre foi un centro conflictivo pola súa propia as persoas que vai dirixidas. Obviamente son persoas conflictivas e, obviamente, esas persoas pois tratan ou fan que esa conflictividade tamén se vexa no centro. Eu, como non o vin claro, porque eu vexo na exposición do bloque, vexo moita confusión de si é, si non é, si transmiten, si fora unha cousa, si dentro outra, e como dixo o portavoz do Partido Socialista, a legitimidade é da Xunta, eu creo que se hai ese plan, debemos de confiar en el, e se non fora así, e non se cumplira, igual que facer opinións ou conclusións a futuro, onde se dice que se vai pechar, se vai privatizar, o sea, cousas que non e elementos os que non temos constancia, eu pareceme que é unha moción que non debe ir adiante. Vamos confiar na Xunta de Galicia, que ese plan incluso se pida desde aquí e se nos presente, e a partir de aí tomar decisións. Pola miña parte, anunciar o voto en contra. Nada máis, moitas gracias. Un minuto, voceiro do BNG. Para rematar un minuto. O voceiro do PSOE. Bueno, nada máis tratar de disfrazar unha situación dun plan educativo que había con un plan comparando a situación dunhos animales que estaban ali nunhas situacións de tal precariedade que despois imaginémonos, entre comillas, que ese informe veterinario teña que os estará a dicir que morreron por un cambio de alimentación, por favor, tratar de levar a esa situación, ou a situación creada co cese do director e que fulminar un plan que existía, que funcionaba ben, con educación medioambiental, como tendo os animais como elementos axudantes desa educación. Non ten nada que ver con centros de recría, por Dios. O sea, en que cabeza ten que ver unha cousa con outra diputación con ese funcionamento. E despois, en suma, que do que poidera haber pasado, pois, evidentemente, os controles que existiron e que existen todos os anos, e o sabemos moi ben, os que desde a profesión veterinaria o facemos, eses animales estaban sempre en boas condicións de salubridade, evidentemente, de sanidade. Non vamos entrar, como digo, no principio neste tema, pero sí, evidentemente, no lamentar que dende non só o Grupo Popular, sino tamén dende o diputado non adscrito, pois se negue un apoio entre todos as demandas da comunidade educativa do Santo Anxo e a un proxecto que funcionaba e que agora o Santo Anxo quedou sin proxecto. Lamentar que así seña. O noso voto, evidentemente, como copromotores da iniciativa da moción, pois evidentemente vai ser a favorable e lamentar que non saia adiante esta moción. Nada máis. Ben, unha vez debatida a proposta, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a moción. Octavo punto. Asunto número 8. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á posta en marcha dun programa de cooperación cos concellos para a instalación de desfibriladores, adquirindo Lugo o estatus de provincia cardioprotexida. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Bo día a todos. Correspóndeme presentar esta iniciativa que rexistrou o Partido Popular en tempo e forma
que non busca outra cousa que novamente colaborar cos concellos nesta nova etapa de entendemento con un goberno en minoría en donde hai un acordo para defender as iniciativas dos concellos. Creo que é o momento chegado a este punto no que iniciativas como esta debe de someterse ao órgano que ten a competencia para tomar decisións nesta institución e deste xeito pois darlle curso, como decía, a unha demanda dos concellos e tamén a unha demanda da poboación. Din as estadísticas que aproximadamente cada 20 minutos produces unha parada cardíaca. Este tipo de patoloxías representa, sen dúbida, un problema de saúde pública de primeira magnitude. Esta iniciativa, podría seguir leendo a exposición de motivos, pero como todos os grupos me consta que a tiveron con tempo para analizala, simplemente, e resumindo, o que queremos solicitar é un plan de cooperación cos concellos para axudalos a adquirir desfibriladores que ubicarían en espazos de gran afluencia de veciños e veciñas, como en algún dos casos podría ser oficinas municipais, infraestructuras deportivas ou culturais. Deste xeito, os veciños e visitantes contarían coa protección necesaria ante a aparición de calquer episodio de parada cardíaca aguda. Solicitamos que sexa esta institución a que asuma o 100% do precio dos desfibriladores, procurando, ademais, en colaboración con outras administracións, por suposto, a formación específica necesaria para o manexo dos aparellos, dado que a ninguén se lle escapa que requiren de persoal cualificado. Así, o redactamos de xeito claro na nosa proposta de acordo. Preséntanos o Grupo Socialista unha emenda de sustitución, días atrás tamén o anunciaba o presidente, na que, novamente, o Partido Socialista quería revivir unha polémica, ou mal chamada polémica, en aras a posta en funcionamento das 24 horas do servicio de hemodinámica. É certo que no primer turno iba a explicar máis en detalle sobre a utilidade e a importancia de contar con desfibriladores, pero como vese con moita claridade por onde vai a defensa do Partido Socialista e como este grupo nunca se esconderá ante un debate sobre a saúde dos nosos veciños e veciñas, creo que é importante poñer outra vez sobre a mesa o servicio de hemodinámica. Poñelo, como sempre fixo este grupo, con responsabilidade, con rigor e sin unha utilización política. A ninguén se lle escapa tamén que esta corporación tivo moitísimos debates sobre ese servicio. Este grupo sempre decía que non sempre era unha prioridade a posta en marcha do servicio, máis ben era un uso político que tamén hai que recoñecer que probablemente non lle salira mal de todo. Pero pasados citas electorais, en este momento, por exemplo, compre máis que nunca volver a contextualizar a importancia deste servicio. Na última intervención que tivemos a ocasión de falar sobre o servicio de hemodinámica nesta mesma sesión, permitínme reproducir unha entrevista que o xefe de cardioloxía do ULA, o señor Carlos González Juanatei, expoñía sobre como estaba a posta en marcha deste servicio. Así, concretamente, explicaba que a contratación dun tercer hemodinamista sería suficiente para que este servicio funcionara as 24 horas. Asimismo, decía que con iso sería suficiente e non habría que ampliálo. Ben, hai que decir que este tercer hemodinamista leva máis de 4 semanas contratado. Iso creo que é o suficientemente clarificador, e non porque o dice o Partido Popular, senón porque o dice o xefe de cardioloxía do hospital de referencia, un dos mellores hospitales de España, para que novamente o servicio de hemodinámica deixe de estar presente no debate político e se centre en decisións técnicas, que sempre foi o que defendeu este grupo. Por iso, creo que esta emenda de sustitución, en donde vincula única e exclusivamente ao plan de posta en marcha para que os concellos teñan desfibriladores con que exista un servicio 24 horas de hemodinámica, pois paréceme, por suposto, inaceptable. Estamos a falar de asistencias a unha parada cardíaca absolutamente independentes. Creo que nos toca falar na Deputación Provincial de Lugo dunha proposta que extrae este grupo, que non é tampouco nada novedoso, hai que dicilo,
debateuse na Deputación de Pontevedra, debateuse no pleno de xuño na Deputación de Ourense. Poño, se cadra, máis fincapé na de Ourense, porque saben como teñen o servicio de hemodinámica, en donde todos os grupos, tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego, deu o seu apoio unánime á proposta da Deputación de que axudar económicamente os concellos de menos de 20.000 habitantes para que tivesen este servicio ou que contasen con este medio. Creo que, novamente, esta vez penso que non lles vai a salir ben, pretenden explicar que vostedes a saúde só lles preocupa para facer política, non para resolver problemas, porque agora que cando teñen que poñer precisamente a vosa postura, pois é cando se escudan en decisións de terceiros, pero é que se cadra aínda require máis, non sei cal é a palabra, porque cando falamos de saúde creo que todos temos que facer un esforzo en ser serios, non? Nos pedimos que se financie o 100% dun desfibrilador. E eles dicen que se den aos concellos dous, é dicir, nunca se acordaron de poñer en marcha ese servicio, agora vincúlano a que a Xunta poña en marcha, que non é a Xunta, insisto, é un servicio técnico liderado por grandes profesionales da cardioloxía, que cando eles falan, creo que os políticos, con todo respeto, debemos calar, porque sen dúbida están moitísimo máis legitimados que a nosotros, e nunca se acordaron de dotar este servicio nos concellos. Agora que o pide o PP dice que non necesitan un, que necesitan dous, pero eso sí, se hai un terceiro, ou polo menos se temos unha maneira de que evitar falar do que pide esta proposta e empecemos novamente a falar de hemodinámica. Parece que o presidente ainda non se enterou de que está contratado ese tercer hemodinamista, parece que non se enterou todavía esta corporación de que a propia unidade de cardioloxía decía que iso era o que necesitaba para a súa posta en marcha, que o irían facendo de xeito progresivo, e creo que, ademais, se deu un paso nesta institución de entendemento, de traballo conxunto para resolver os problemas dos concellos. E creo que vamos ben, non? Creo que esa é o que nos demanda a ciudadanía. Eu, polo menos, e o grupo que represento, está especialmente satisfeito de que se cheguen a acordos e se resolvan os problemas e as reivindicacións dos concellos. E creo que rexurdir polémicas cando, ademais, neste momento queda perfectamente aclarado de que non hai ningún problema económico e que a unidade de cardioloxía conta con todos os medios que solicitou para a súa correcta e progresiva ampliación do horario, pois creo que non debe ser aceptado e debemos ser intelixentes e seguir precisamente nesa senda, na senda do entendemento, de tomar decisións que nos afectan a esta institución e resolver os problemas da xente. Sabe que intentei, polo menos, non sei se o conseguín, con argumentos, explicarlle que hemodinámica neste momento non é un problema na unidade de cardioloxía, que conta con todos os medios para a súa posta en funcionamento no horario que os técnicos marquen e que non hai ningún problema económico ao respecto desa unidade. E agora tócanos falar se esa institución está disposta a colaborar cos concellos e a poder dotar de desfibriladores en todos os concellos de menos de 20.000 habitantes. Toca, en resume, demostrar se efectivamente esa preocupación polas posibles accidentes cardiópatas que demostraron sempre ou que pretendían demostrar agora si realmente a teñen. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. A verdade que a min gustaríame que houbera acordo entre os dous grupos, porque eu creo que é unha proposta positiva, e que calquera que sea a fórmula se faga. Como comprenderán, eu agora estou por encima desa loita partidista de botarlle a culpa a un ou outro. Podes dicir que estou no limbo político e, obviamente, o que quero é mellor para a provincia naquelas mocións e propostas que fagan os distintos grupos. Entonces, calquera das dúas me vale, a que fai o Partido Popular pareceme ben, con emendas pareceme tamén perfecta, e o que gustaría que chegara a un grupo, porque incluso hai un tema, eu pediría aquí ao Partido Popular se coa un pouco de generosidade, que era incluir o punto 3, ainda que dixo que non aceptaba parte das enmendas, o punto 3, que dice que se fagan os cursos de formación de personal municipal, agrupacións de protección civil, ou os que temos grupos de emergencia, que o Sergas sí que se pudera sumar a esa formación dos concellos, do personal dos concellos, donde se instalen estos desfibriladores.
Eu creo que debíamos de ser, en este caso, todos unidos e aceptala por unanimidade, cos acordos pertinentes. Eu, independentemente do que fagan, vou apoiala, porque creo que é bon para a provincia e para os cidadáns que esos desfibriladores estén a disposición, sobre todo aqueles grupos de protección civil e emergencias que existen nos distintos concellos. Nada máis pola miña parte. Gracias. 3 minutos o portavoz do Goberno, do PP, perdón. 3 minutos. Entón renuncia ao uso da palabra ao PSOE e ao Bloque. Por mí non hai ningún problema, mellor que quedar moi convencidos. Me equivoquei. Casi nunca nos convence, señora Candia, casi nunca nos convence, eso xa o sabe, non? Para aclarar algunhas cousas, na proposta partindo de que é unha proposta positiva, que neso coincidimos todos, aí falase de espacios de gran afluencia, oficinas municipais, infraestructuras deportivas, culturais, piscinas, queda un pouco no aire, non se concreta, nin sabemos cal é o criterio para distribuir cantos desfibriladores por cada concello, por exemplo, non? A respecto da formación que ten que ter esas persoas que traballen con esos desfibriladores, hai unha cousa moi clara, que é un decreto do ano 2005, creo, o que regula a formación do uso de desfibriladores externos por personal non médico, e dice a formación ao personal non médico para o manexo de desfibriladores externos a que se refire este decreto será impartida pola Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia, 061, e por outras entidades que, segundo o disposto neste decreto, sexan autorizadas, non? Vamos a ver, aquí non é unha única institución a responsable. A Diputación, lóxicamente, na súa función de colaboración e cooperación cos concellos aí, desde logo que cabe de todo, non? Como se hai que comprar un piano a cada concello, non? Pero quen ten competencias en sanidade é a Xunta, é que dicíamolo antes e dicíamolo agora igual, o Partido Popular sempre ven aquí a eludir responsabilidades, non? Cando ten responsabilidades, de logo que non Xunta, polo menos o da formación está claro, que está recollido nun decreto, que eso xa non terían que facer os concellos, xa non tería que facer a Diputación, sería a Xunta. Non se cuantifica, non está cuantificado. Casi todas as mocións estas son declaracións de intencións, aunque partimos da premisa de que nos parece unha boa proposta para que seña unha provincia cardioprotexida. Hai moitas comunidades autónomas, a información a respecto desto, que sí tenen uns plans semellantes aos que aquí se proponen, pero haberá que cuantificalo e que criterios se van a establecer e canto vai a poñer a Xunta tamén. Ou a parte da Xunta se pon a través desa formación que ten que dar ás persoas dos concellos que vayan a usalos, ou que outra forma non cabe aí. Desde logo que na Diputación desde logo que cabe todo, pero vostede saberá que algo máis de orzamentos deste ano que a mí seguro que sabe. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señora Candia, se vostede defende o que dixo na súa exposición de motivos, que de cardiopatías deixamos falar os técnicos, non presente esta moción. Pois esta moción se fala de algo da cardiopatía. No momento temperano, no momento inmediato, é verdade. Permítame, non que me descojone, pero que me faga un pouco de gracia que o Partido Popular veña á Diputación de Lugo a impulsar que Lugo sexa unha cidade e unha provincia cardioprotexida. Eso, cando vostede se reúna co señor Feijóo, dígalle, oiga, eu mando algo en Lugo e quero que Lugo este cardioprotexido. E quero que a hemodinámica funcione 24 horas. Sí, señora Candia, porque non hai ningún informe técnico que diga que a hemodinámica 24 horas é mala para os veciños de Lugo. Busque ese informe técnico e tráigame onde un técnico da cualificación profesional que vostede considere ou que vostede lle dé o valor, diga, hemodinámica 24 horas é malo para os veciños da provincia de Lugo. Porque podemos decir
que agora está máis ou menos coberto o servizo. Podemos dicir que vamos pouco a pouco, pero non podemos dicir que non é necesario ou que é malo. Nós aspiramos, como políticos, a que Lugo teña hemodinámica 24 horas. E iso ten moito que ver coa iniciativa que vostedes presentan, porque, aunque vostede o disimule na exposición de motivos, a súa iniciativa pon que Lugo acade o estatus de provincia cardioprotexida. E para iso non é suficiente a implicación da Xunta de Galicia e a implicación dos concellos. Para iso é moi importante a implicación da Xunta de Galicia onde goberna o señor Feijóo, que a que saiba eu, a día de hoxe é militante do Partido Popular. Para o que vostedes piden votos, para os que nós non pedimos votos. Estarán facendo o camiño e agardemos que sea realidade que antes das eleccións, 7 anos despois, Feijóo cumpla a promesa e funcione a hemodinámica 24 horas. Porque como non o faga antes das eleccións ao Parlamento Autonómico, só caben dúas opcións, que gane outro partido. As eleccións e a hemodinámica se implante en Lugo ou esperar por outros 4 anos de promesas e de mentiras do señor Feijóo, co cal nos iríamos a 2020 cando menos, porque non o vai a facer senón que haxe eleccións polo medio. E os concellos poden contribuir a mellorar a atención dese paciente, desa persoa que sufre un episodio cardíaco. E a Deputación de Lugo pode colaborar con eles. E a emenda que lle presenta o Partido Socialista é moitísimo máis xenerosa que a súa proposta. Pois dille, o Partido Socialista, o Goberno da Deputación, está disposto a gastar o mismo que usted propón, pero con 2 condicionantes. Que a Xunta de Galicia, competente en emerxencias sanitarias e en sanidade, gaste o mismo. E que o Partido Popular, gobernante da Xunta de Galicia, deixe de tomarlle o pelo aos cidadáns e antes de poñer en marcha este plan, abra hemodinámica 24 horas, porque así teremos garantido que desfibrilamos a un señor en Cervantes en 1 hora e pico está coa súa terapia, co seu tratamento de hemodinámica atendido en Lugo, e non ten que esperar 3 a chegar á Coruña, señora Candia. Porque é verdade que a desfibrilación inmediata é moi positiva para o paciente, moi positiva para o paciente, e pode salvarlle a vida, como pode salvar que lle poñan o seu catéter 1 hora ou antes de 120 minutos, non en 180 ou 200 minutos que están atendendo actualmente. Pois eu creo que a proposta que lle fai o Partido Socialista, de verdade, que é gastar o mesmo que vostede propón, a Deputación vai investir o mesmo diñeiro, vamos a garantizar que todos os concellos teñan 2 desfibriladores, un que poden ter instalado permanentemente, outro que poden mover, pois donde se celebren os diferentes eventos nos que se concentre xente, que pode ser nunha parroquia, nun pabellón, nun acto cultural, onde vostede queira, e que o persoal dos concellos reciba a formación necesaria por parte de quen mellor controla eses aparatos, que é verdade que falamos de desfibriladores semiautomáticos. Espero que non fale vostedes de desfibriladores manuais, porque entonces podemos armar unha moi gorda na provincia, non? Dan pautas para guialo, etc., pero son necesarios un manexo básico. Aunque o propio desfibrilador diagnostique se se está fibrilando ou non se está fibrilando, se necesita unha descarga ou outra, e en que tempo, tamén é necesario que ese persoal que vai a utilizalo, que este preparado para, en caso de ter que utilizalo, que saipa a priori, polo menos diferenciar se está ante un episodio dun infarto cardíaco ou se está ante un infarto cerebral ou ante unha hemorraxia, etc. Por que? Porque tamén é un pouco axeitado aplicar a terapia que sea. Que non vai a ser sustituído por clínicos, claro que non. Pero é de verdade que é unha proposta que nós asumimos, pero sempre a cando a Xunta de Galicia, que é a competente, poño o mismo que a Diputación. É que aquí o de a Xunta invite a Deputación paga tense que acabar, señora Candia. Tense que acabar. E se tan preocupada estuvo, oiga, tuvo usted 3 meses nos que repartiu prebendas, ni un solo desfibrilador. Ni un solo. Eso é verdade. Entón, que lle estamos dicindo? Sin problema ningún. Plan, 2 desfibriladores por concello. Fagámolo no 2016. A Deputación está aí a disposición dos concellos. 2 desfibriladores por concello. A metade pagos a Deputación, a outra metade pagos a Xunta, eso sí.
Poñemos unha condición, hemodinámica 24 horas. De nada nos vale atendelos moi ben na Fonsagrada e pegarles unha patada pa Coruña, señora Candia. Ese non é o sistema sanitario no que nos creemos. 3 minutos. Sí, moi ben. En primer lugar, contestando ao voceiro do Bloque Nacionalista Galego, que dicía poucas veces o convencía, evidentemente non é o meu obxectivo principal convencelo a vostede, non? Intento argumentar a nosa proposta. E para convencelo, evidentemente, hai que ter outra predisposición que vostedes non teñen. Tamén é certo que non está de máis recordarlle que, ao mellor, se algunha vez se deixase convencer por este grupo, non lle houbera ido tan mal. Pero, basicamente, non foi moi opositor da nosa proposta, o cal aplaudo, que supoño que contaremos co seu apoio, e de antemão lle dou as gracias. En segundo lugar, centrándome na intervención hoxe, nesta segunda parte, non foi o vicepresidente, foi o voceiro do Partido Socialista. De feito, se poidésemos traer a grabación da súa intervención nos anteriores plenos, seguramente non nos dábamos conta de que cambiara a súa situación. E teño que pedir disculpas, porque de feito tiña que empezar felicitando polo novo cargo que neste momento asume e tamén invitando a que esa intervención, ese tono que tuvo na proposta da linguaxe de sordos, que agora, de signos, que agora a manteña, porque evidentemente vostede ascendeu e creo que ese tono institucional lle pega bastante mellor. Dito isto, vostede dudaba de ganar eleccións o presidente da Xunta, ganaba da militancia e despois falounos de cardioloxía. Mire, probablemente nin vostede nin o Partido Socialista nos pode dar leccións de ganar eleccións, á vista está dos últimos resultados, non nos pode dar leccións de como coidamos os militantes que lle vou a decir de como está esta institución, e agradezco o apoio do deputado non adscrito. Que exemplo están dando vostede ca elaboración das listas, que están casi a bofetada limpia, e perdón pola expresión, e iso sí que é para descojonarse e non falar de cardioloxía. Pero tampouco está vostede legitimado para falar de cardioloxía. Mire, vostedes sempre centraron o debate da hemodinámica en que era un problema económico. Isto non é unha interpretación miña, é que esta propia sesión plenaria, co outro presidente, levou unha iniciativa dicindo poñemos nosotros o diñeiro. Incluso cuantificaron. É probable que hasta ese diñeiro chegue para dotar de desfibriladores os 66 concellos desta provincia. Pero eu agradezco que vostede sacara o traxe de vicepresidente e puxera o mono de portavoz, que vostede, nese ámbito, síntese máis Álvaro. Realmente véselle a súa esencia. Dicían os compañeros, parece que se enfada. Neste momento tocáballe iso, non? Tocáballe iso. Como lle tocou en moitas fases nesta institución, no que probablemente seña vostede, e que nos sigue, moi responsable de todo o que pasou, do malo me refiro, do que pasou nesta institución. Non lle vamos a permitir que nos dé leccións de sanidade. E non lle vamos a permitir que nos dé leccións tampouco de protección dos corazóns dos veciños e veciñas da nosa provincia. Porque podemos decir con total prudencia, pero con total rigor, que temos a unidade de cardioloxía máis importante do noso país. E non o dice a portavoz do Partido Popular, recoñéceno profesionais a nivel internacional, en donde o propio xefe de cardioloxía é citado e absolutamente respetado. Como isto é así, e como creo que queda perfectamente aclarado que non hai ningún problema económico, porque nunca houbo, porque se vostede me decía que eu en 3 meses non puxen en marcha un programa de desfibriladores, mire vostede o tempo que dá a traballar en 3 meses. Tamén lle podría decir que vostedes non puxeron en marcha a unidade de hemodinámica 24 horas os 4 anos que gobernaron na Xunta. Ou lle podría decir que tampouco vou a facer como deixaron o hospital cando nosotros entramos a gobernar. Sí que me parece importante poñerlle determinados datos encima da mesa, porque creo que esta proposta, a pesar de vostedes, vai a sair adiante, o cal agradezo que o órgano supremo desta institución se pronuncie para seguir colaborando cos concellos, que é o que buscamos, é o que deberíamos buscar os 25 deputados, pero cada día está máis claro que uns buscan máis unhas cousas que outras. En todo caso, e delegando a responsabilidade e non escatimando en medios na unidade de cardioloxía,
Sempre aplaudiremos a mellora dos servicios no hospital, como aplaudimos que se monte a unidade de pacientes medulares, como aplaudimos cada iniciativa que nos presentan públicamente que se pon en marcha nese hospital. Pero mire, aquí toca falar desta iniciativa. Toca decir se vostedes van a colaborar cos concellos na posta en marcha deste plan. Toca decir se vostedes van a financiar. Paréceme, e de feito acepto, que a formación que se inste a Sergas para que forme aos profesionais. Incluímolo nun punto 3 para que quede claro. Pero, a partir de aí, creo que este pleno falou moitísimas veces de hemodinámica e o que é máis importante, o Goberno da Xunta fixo. E iso, ao fin e a cabo, mal que lle pese, é o que ven os cidadáns. Por iso, o Partido Popular sigue gañando as eleccións en Galicia, en España, en Lugo e hasta en Friol. Gracias, señor presidente. Empezar agradecendo que se haya feito esa proposta, lamentar tamén que non haxa acordo entre os dos grupos maioritarios, e máis desde, como dixen antes, desde a miña posición, enténdanos ir a pátrida político, o sea, que en estes momentos non teño ataduras políticas nin de votos con uns nin con outros, e que hai unhas liñas roxas que eu anunciei cando se constituiu esta corporación que vou seguir mantendo, e tamén hai unhos non só ataduras políticas, sino sentimentales, que obviamente non van a influir nas limitacións e que nadie vai a poder cercenar, lle gusten ou non lle gusten. Desde esa posición, xa tamén de aquí ao futuro, de deixar claro que creo que é bon para a provincia, creo que a aceptación desa punto 3 da emenda do Grupo Socialista é positivo, quizás será máis positivo, eso, dispoñer de 2 desfibriladores, que as dúas administracións compartiran esa posta en marcha, pero, a realidade é a que hai, e eu, se non acepto o resto das emendas, obviamente vou seguir votando en contra. Nada máis e moitas gracias. Perdón, a favor. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, vocero de Benega. Sí, pola nosa banda, para decir, como decía a señora Candia, do cambio de actitudes, aquí houve xente que cambiou de actitude, houve xente que cambiou de sitio, como a nosotros, pero usted non cambiou de sitio nin de actitude. Usted venos aquí a largar unha perorata en favor do señor Feijóo e de todo o ben que o está facendo, non cambiou de sitio nin actitude. E non me entendeu ben tampouco. Eu non anunciei o voto favorable. Todas as reclamacións que nós estábamos facendo, lendo esta emenda, están aquí perfectamente recollidas. Iso que lle citei o decreto de 2005, que a competencia da formación, que é do 061, que é do Sergas, ven aquí recollido. Desde logo, número de desfibriladores que dicía eu, para cuantificalo económicamente, hai que saber cantos son por concello. Está ben parecenos ben esta proposta, parecenos ben esta emenda, e desde logo o de sufragalo ao 50%, igual que aos GES, igual co Parque de Bombeiros, que vai ao 50%, non sei que problema deberán ter vostedes para que a Xunta fixera o mesmo neste sitio. E desde logo que para ser unha provincia cardioprotexida, tendo hemodinámica as 24 horas, aí sí que somos unha provincia cardioprotexida, senón, desde logo que non. En aras da unanimidade, eu creo que se debera, tal como dixo o portavoz tamén non escrito, que lle valía esta proposta, a nós válenos tamén, esta proposta de emenda, estou dicindo, esta emenda, e que a vostedes lles debera valer esa lía por unanimidade, esa lía un plan perfecto. Simplemente a vostedes o único que lle molesta é o de hemodinámica ás 24 horas, porque xa lles molestou, cada vez que veu ou foran mocións do BNG ou foran mocións do PSOE, molestoulles que votaron en contra. Dos 25 deputados e deputadas foron vostedes os que votaron sempre en contra nesta institución. Por lo tanto, os que rompen o consenso, neste caso, son vostedes e o Partido Popular. Nós, en todo caso, absterémonos, se non é aceptada esta emenda. Vocero do Partido Socialista. Señora Candia, que era un problema económico, dicían vostedes, que a hemodinámica non podía funcionar las 24 horas porque significaba un sobrecuste de non sei canto, dicían vostedes, o que fixo este goberno foi dicir, oiga, se é cuestión de 100.000 euros,
aí teñen os 100.000 euros para que a hemodinámica poida funcionar as 24 horas. Non se lamenten deso. De como deixamos o hospital preparado para abrir, foi o señor Feijóo que retrasou durante un ano a apertura do Hospital Universitario Lucus Augusti e o que retrasou durante lamentables anos a adquisición do equipamento suficiente para que funcione a unidade de hemodinámica 24 horas. Todos compartimos e nos aledamos, señora Candia, de que o Hospital de Lugo sexa un referente e todos compartimos e nos aledamos de que o Servicio de Cardioloxía e o Servicio de Hemodinámica sexa un referente, pero non podemos compartir que tendo un servizo referente haxa moitos veciños que se teñan que ir tratar da outra provincia. De que nos vale ter un Porsche se non andamos nel? De que nos vale de que me vale a min que meu pai teña un coche moi bon se non me deixa subir nel? De nada, de nada. E iso é o que está pasando. E non sei se lle gusta ou non que me enfade, pero é que me enfada unha actitude que parece que é rirse dos cidadáns. Que o Partido Popular veña a decir a Lugo que quere unha provincia cardioprotexida cando, gracias ao Partido Popular, non temos hemodinámica 24 horas, pois entenderá vostede que, alo menos, algo de confusión xere. E a min, sinceramente, dame algo de rabia. Dame algo de rabia porque é tratar de solapar, de esconder ese debate que a vostede lle molesta, que é o de hemodinámica. Iso é o que está pasando, señora Candia. E nós o que lle estamos dicindo é que sexamos máis ambiciosos. E agora, digo, aceptaría vostede a enmenda se dixese vamos a un desfibrilador por concello e instamos á Xunta de Galicia a que o cofinancie no 50%? Aceptarío? Xa non que sexa obligatorio instar á Xunta de Galicia que o cofinancie nun 50%. Aprobamos a moción por unanimidade. Mañán poñémonos en contacto coa Consellería oportuna para que nos conteste se a Xunta de Galicia entra a financiar o 50% dun desfibrilador por concello, a semana seguinte pódese facer. Se non o fai, fai na Diputación, pero acepte esa enmenda. Non trate de decir, oiga, solucione todo a Diputación. Polo menos teño o valor de invitar a Xunta de Galicia a que participe, porque son veciños e todos os que gobernamos nun lado ou outro nos debemos a eles. Onde goberna o Partido Socialista, que está dicindo que vai a facer isto, e onde goberna o Partido Popular, e quizáis sexa significativo que entre todos invitemos a Xunta de Galicia a participar en ese camiño para obter esta provincia cardiogarantista. Porque teremos nos concellos un mecanismo de actuación rápida e inmediata, e teremos no Hospital de Lugo, espero que en breve, unha unidade de hemodinámica funcionando as 24 horas. Por eso lle propoño, se o ten a ben, pois eso, aceptar esa modificación na que a Deputación de Lugo, e non lle digo eu, dillo o presidente que está aquí ao meu lado, asume o compromiso de facelo, pero polo menos fagamos a tentativa de saber que pensa a Xunta de Galicia, señora Candia. Fagamos a tentativa de saber se a Xunta de Galicia quere cubrir todos os concellos da provincia de Lugo con desfibriladores e con hemodinámica 24 horas ou non. O Partido Socialista e o Goberno da Diputación está disposto a facelo. Vostede está disposta a que tan siquera lle pidamos á Xunta de Galicia? E se nos di que sí, maravilloso. E se nos di que non, tranquilos todos que haberá desfibriladores nos concellos da provincia de Lugo. Pero polo menos non atopemos, porque nós, ao mellor, dámonos, sí, como di vostede, pois, algunhas por aí, pero nós sabemos requerirlle tamén ao noso partido que queiramos. Vostede ten hoxe unha oportunidade maravillosa de dicirlle a todos os cidadáns, oiga, son do PP, pero sei pedir ao meu partido tamén, e sei valer a miña posición de representatividade en este partido para exixirlle a Feijóo que cumpla cos lucenses porque eu son a elexida para representalos. Un minuto. Mire, vostede tivo dende o mércores da semana pasada a proposta en riba da mesa para facer calquera proposta de acordo con boa fe, en todo caso, co debido respeto á marxe da política.
Evidentemente, non o fixo, e intentaron desvirtuar, insisto, o que unha iniciativa que saleu por apoio unánime en Pontevedra, en Ourense, hacia un servicio que, a pesar do PSOE, funciona cada vez máis horas e funciona cada vez mellor. Non vamos a vincular esta proposta a ningún outro servicio e volvo outra vez a fixarme en plenos en donde as súas forzas políticas teñen o servicio de hemodinámica. Non sei se vou dicir peor, porque non me gusta facer esa valoración, porque eu, a diferencia de vostede, non me atrevo a facer valoracións sobre intervencións cardíacas. Pero sí é certo que, como mínimo, era unha reivindicación conxunta e creo que o sistema, neste momento, é exactamente igual. Nos traemos esta proposta, agora, neste momento, vostedes teñen a oportunidade de decir se queren colaborar cos concellos ou non queren colaborar. Nos defendemos a xestión dunha Consellería de Sanidade que puxo en marcha un hospital con 869 camas, contratados 2.500 profesionais e que invirteu 182 millóns de euros, dos cales 40 millóns foron en tecnoloxía. E reproduzco tamén a unha entrevista que se lle fixo a un gran profesional da sanidade que poñía nos pasados días unha clínica na nosa provincia o 7 de julio de 2016 que dicía en Galicia non se ha ahorrado en el coste de la calidad de la medicina. Iso é a realidade, mal que lles pese ao Partido Socialista, e eu creo, e iso xa como reflexión para pechar esta intervención, creo que se vostedes queren seguir na senda do entendemento e na senda de resolver os problemas dos concellos, este grupo sempre vai estar ao seu lado. Se vostedes queren, de cada certo tempo, recordar actitudes besteirianas que xa saben a onde os levou, pois, evidentemente, non van a contar co apoio do Partido Popular. Se queren falar de sanidade, sin ningún escondite, con total transparencia, este grupo está absolutamente legitimado para poñer números encima da mesa e para falar ca verdade por diante, ca que dicen os profesionais, non os politiquiños, os profesionais. Se vostedes o que queren é desvirtuar a atención e demostrar con isto que realmente o corazón preocupa cando teñen as competencias outros ou cando é unha arma política para criticar a outros e aí salimos ca pancarta, pero cando toca asumir responsabilidades, cando toca defender propostas que se levaron en outras provincias cun acordo unánime de todas as forzas políticas, pensando precisamente en colaborar cos concellos, pois aquí é cando realmente se coñece o que nos preocupa a sanidade dos nosos veciños e o que nos preocupa as intervencións cardíacas. Creo que se equivocan, pero, en todo caso, vostedes son donos das decisións que toman. Aceptamos o punto 3 da emenda, instando a Consellería o Sergas a que asuma a formación e mantemos o texto íntegro da nosa proposta. Ben, debatida a proposta, pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Votación. Asunto número 9, moción do Grupo Provincial Popular relativa á concesión de subvencións a escolas de música públicas dependentes de concellos da provincia de Lugo. Sí. Moi brevemente, dado que tamén, como pasou co anterior proposta, teñen a súa disposición dende fai varios días. Esta proposta o que intenta é que se establezca, toda vez que desapareceron vía subvención nominativa parte das axudas que recibían as escolas municipais de música, e a idea é un pouco, así ademais o tiñamos falado co anterior deputado de Cultura, non ir na idea de unha liña de axudas en réximen de libre concurrencia, en donde todos os concellos que asumen dentro das súas prioridades a formación e a educación musical e que os nenos poidan participar plenamente nesa vida cultural e artística que ademais en algúns dos casos lle propiciou pois ser unha saída profesional
recordo, no caso de Mondoñedo, por exemplo, algúns nenos e nenas que hoxe xa son mozos e que profesionalmente dedicaron a súa vida á música, non? Poño este exemplo porque me parece moi importante naqueles concellos pequenos que temos menos recursos, que facer un esforzo na contratación de mestres, pois a veces económicamente supón facer encaixe de bolillos, pero, aínda así, pois apostamos por esa formación musical. Creo que a liña, insisto, toda vez que se parece que xa se quería abandonar esa forma de reparto máis nominativo ou máis individualista, en donde uns concellos de xeito recurrente, vía subvención nominativa, tiñan unha aportación económica desta institución e outros, a pesar de ter escola municipal, pois non tiñan ningunha axuda, nin podían optar a ela, e a idea de poñer en marcha esta línea de axudas en réximen de libre concurrencia ou de concurrencia competitiva pareceme unha boa idea, e agora que a área de cultura pois mudou de responsable, pois gustaríame que continuáramos nesa línea. No punto 2, ademais de pedir iso en réximen de concurrencia competitiva, puntualizaba que debería, o que entendía que debía primarse nesa concurrencia competitiva, non? A organización educativa, a capacidade de dinamización sociocultural e o esforzo e a implicación realizado polas administracións locais. Puntualizo en dous, que basicamente é o primeiro, porque non todos os concellos teñen o mesmo orzamento e non todos os concellos destinar 50 ou 60.000 euros lle supón o mesmo esforzo económico. Creo que eso debe de ser tido en conta, que encaixa ca filosofía desta institución de que se financie fundamentalmente os concellos máis pequenos e con menos recursos. Non menos importante é o apartado C. Estas escolas municipais de música participan moi activamente nas actividades culturais dos concellos. Están presentes na maioría dos casos, en moitos eventos. Se tivésemos que financiar ou sufragar económicamente moitas desas actuacións, pois o impacto económico que supón a súa presencia pois sería incluso moito máis valorado. Creo que hai escolas de música que así o fan, que se introducen na vida cultural dos concellos de xeito moi activo, moi responsable. En cambio, hai outras que viven bastante a marxe. Creo que aquela que colabora, coopera, participa activamente na dinamización sociocultural, pois creo que debe ser tida en conta tamén agora de asignarlle recursos, porque indudablemente supón máis esforzo, máis traballo e máis movilización de persoal. Presenta o Partido Socialista unha emenda de engádega, entendo ben, mantendo. Ben, entón case mellor me explica vostede a emenda como me acaba de entregar agora para non interpretar erróneamente. Neste primer turno, nada máis. 6 minutos do deputado Benega, a portavoz. Moi breve tamén, creo que non vou necesitar os 6 minutos, xa anunciar de antemán o voto favorable á moción, tanto coa emenda como sin ela. Dixo ben a portavoz do Partido Popular que xa era unha intención, neste caso na área de cultura, cando me tocaba a min a responsabilidade, e así lle anunciei a varios alcaldes que se me iban interesar por subvencións que había para as súas escolas, que a intención da área no futuro era facer líneas de concurrencia generalistas, por así decirlo, para que absolutamente todas as escolas da provincia puderan ter acceso, en función dunhos criterios preestablecidos, a ese tipo de axudas, e que a Diputación colaborara cos concellos nesa financiación. E máis, a línea política que intentábamos seguir desde o BNG e que vamos a seguir desde a oposición é sempre estar a favor de calquer proposta que signifique a distribución dos que son os orzamentos e os recursos da Diputación aos concellos desta maneira, que todos os concellos teñan acceso a eles e todas as persoas que vivan na provincia poidan disfrutar, entre comiñas, dos beneficios que pode dar eses recursos dos que ten a Diputación. Eu simplemente faría non presentamos emenda por escrito, porque insisto que vamos votar a favor con ou sin ela, pero sí tiña unhas notas que me gustaría que se esta emenda se aproba e desde a área de cultura se leva para diante, se tuveran en conta unha serie de criterios a maiores que estuveran en conta a hora de facer o reparto deses recursos. Por unha banda, que se teñan en conta as subvencións que poidan ter
as escolas de outras administracións. A hora de repartir eses recursos, pois hai administracións que tamén axudan, como é o caso da Xunta en algún caso, ou creo que en todos, creo que ten unha línea de concurrencia tamén, se non lembro mal, a estas escolas. Así incluso tamén que se teñan en conta outras vías de financiamento que poida ter o Concello determinado por parte da Diputación. Que se teñan en conta a ruralidade ou, o que é moi importante, as oportunidades que o alumnado dun Concello determinado ten de acceder a ese tipo de formación. Hai concellos que, ou ben que no propio concello, nese propio concello, ou no concello do lado, por decirlo de alguna forma, teñen opción non a ter esa formación, cousa que noutros casos non ocorre. Eu creo que se debe ter en conta a hora de facer esta concurrencia. Así mesmo, tamén deberemos incluir, a parte das escolas puramente municipais, aquelas que dependen de asociacións. Pois hai moitos casos en que a escola non é directamente xestionada polo Concello, senón que é unha asociación ben de pais e nais, ben cultural do que sexa, que xestionan a propia escola. Que se teña en conta, vai en parte recollido na propia moción, a actividade ou as actividades que levan a cabo desde as propias escolas, a través das bandas ou o que sexan, porque é certo que hai escolas que se dedican exclusivamente ao que é a ensinanza da música, pero hai outras que teñen unha serie de actividades engadidas que, lóxicamente, ten un custo moi importante e que é moi positivo non para o que é a actividade cultural da música, neste caso, da provincia. E logo, por último, que estuvera en conta un caso que vivimos, pois no meu concello concretamente, que é a agrupación de concellos para ter escolas máis potentes, por así decirlo. A propia ensinanza da música leva consigo a necesidade de que haxa especialistas por concellos, por instrumentos. Non? É moi complicado para un concello pequeno poder ter un especialista en cada un dos instrumentos que pode haber nunha banda, por exemplo, nunha orquesta. Nese sentido, a experiencia que se está levando a cabo nos concellos de Begonte, Outeiro e Rábade, creo que é unha experiencia moi interesante. De feito, dende a área de cultura, foi moi ao principio de todo, ademais, se apoiou esa iniciativa de unificar os tres concellos para facer unha escola de música potente, e de feito o compromiso que hai, e así foi os orzamentos sin ser emendado por ningún grupo político, era o de participar nese proxecto de unión dos tres concellos para poñelo en marcha cando menos que a mesma cantidad que aportaba cada un dos tres concellos para a escola de música. Eu creo que se debe intentar fomentar ese tipo de políticas, porque o que creo que teremos claro todos e todas que non pode haber 67 escolas de música na provincia. Polo menos non pode habelas ca calidade suficiente que se necesitaría. Co cal, o normal sería fomentar ese tipo de unión dos concellos para facer escolas potentes e de moi boa calidad. Nada máis, en todo caso, insistir que vamos a votar a favor, seña como sexa, porque sempre será positivo o que está a propoñer. 6 minutos o vocero do PSOE. Ben, moitas gracias, señor presidente. Bos días a todos e a todas, aínda que xa vai a mañán algo avanzada. A verdade é que agradezcolle ao Partido Popular que amosara este interés por traer a pleno este asunto, non? Mais alá da conversa que poideran manter con anterioridade co representante do Goberno da Deputación na área de Cultura, poideron escoller o mesmo camiño nesta ocasión e terían entón coñecemento do noso propósito. Ben, é certo que sí hai que decir que hai unha dose importante de populismo e de certo oportunismo tamén traendo esta proposta a pleno, pero eu creo que non é o obxecto do debate. Creo que o importante aquí e o máis destacable é que penso polas intervencións que acaban de ter tanto a voceira do Partido Popular como o voceiro do Bloque Nacionalista Galego que coincidimos no básico, en que queremos unha liña de concurrencia para as escolas de música da provincia. Eu lín atentamente a súa moción, valoreina, e por ese motivo fixemos enmendas, co único afán de complementar e, se cabe, mellorar naquelas cuestións que nos parecía posible a súa proposta. E vou a explicar, porque ya entreguei en man fai un momento representantes de cada grupo e o deputado non adscrito, e, polo tanto, o mellor o resto de deputados non a coñecen. A primeira enmenda que propoñemos é unha enmenda de engádega no título e facendo precisamente alusión a unha cuestión que agora mesmo
matizaba o voceiro do Bloque Nacionalista Galego e que vostedes fan referencia no título única e exclusivamente ás escolas dependentes de concellos e todos sabemos que na nosa provincia hai escolas que fan unha labor tan importante como as que realizan as dependentes de concellos, pero que non dependen deles, que están basicamente guiadas, orientadas, xestionadas por colectivos sen ánimo de lucro. E parécenos interesante nesa liña de achegas por concurrencia incluílas tamén. Polo tanto, no título sería unha emenda de engádega. Na parte dispositiva, nos acordos da emenda, vostede xa o aclarou, e no punto 1, nós o único que facemos é dicir que a Deputación de Lugo habilitará unha liña de axudas en réxime de concorrencia destinadas ás escolas de música da provincia dependentes dos concellos, e volvimos a insistir na idea do título, ou de colectivos sen ánimo de lucro. Incorporamos, eso sí, unha parte para que se garanta un mínimo a percibir por cada unha das escolas solicitantes coa finalidade de ofrecer un mínimo de igualdade nas oportunidades a toda a provincia e coa finalidade de sufragar gastos tales como a compra de materiais, instrumentos ou custe da docencia, porque entendemos que as que depende do Concellos probablemente teñan locais, as outras non, pero así igualamos os criterios á hora de definir, de conceder esas subvencións. No punto número 2, no que vostedes teñen en conta únicamente 3 aspectos fundamentais, nós quixemos facer unha incorporación que entendemos non deixa de lado ningún dos que vostedes propoñan. E así decimos que para desenvolver as axudas dende a Deputación teránse en conta, entre outros posibles criterios obxectivos, sempre criterios obxectivos e facilmente avaliables, tales como unha programación anual para a anualidade a que se destina a achega. É importante coñecer a que van a destinar os fondos que a Deputación lles vai a dar, unha memoria de actividades e da formación impartida de alo menos as últimas 2 anualidades, porque tamén entendemos que a trayectoria das escolas de música é importante e que non se basen só nunha anualidade, sino que xa este consolidado e os alumnos e alumnas que viñeron recibindo de anos anteriores esa formación a poidan seguir tendo durante o ano consecutivo, alo menos no que se vai a destinar esa achega. E tamén nos parece moi importante ter en conta o ratio de alumnos por volume de poboación. Evidentemente, os concellos máis pequenos, nestes casos, son os que teñen sempre as máximas dificultades e hai que valorar o ratio de alumnos por poboación. A nos parecenos un criterio fundamental, porque o esforzo das escolas de música, crendo nesa importancia que ten a educación musical, creemos que tamén teñen que destinar un esforzo, en certa medida, á captación de alumnos, a facerse atractivas para que os nenos e nenos que na escola pública, pois desgraciadamente, hoxe por hoxe non se conta cunha formación musical amplia, a poidan ter a través destas escolas. E a maiores incorporamos outro punto, que é solicitar á Xunta de Galicia que se comprometa a colaborar tamén coas escolas de música dependentes dos concellos ou de colectivos sen ánimo de lucro mediante unha liña de axudas en concorrencia. O certo é que creo que é algo que xa se viña facendo habitualmente dende a Xunta de Galicia, pero, rebuscando en internet non atopei as últimas convocatorias, co cual, por si a Xunta non mantén esta liña, pois si solicitar que o sigan facendo. En canto a alguna aportación que facía o voceiro do Bloque Nacionalista Galego, penso que están recollidas perfectamente nesta emenda e creo que é máis unha cuestión de poñernos de acordo en como dicimos as cousas, pero no fondo eu penso que estamos de acordo e por iso lle rogaría ao Partido Popular que acepte as nosas emendas e que entre todos saquemos isto para adiante. Corresponderían ao deputado non adscrito. Pero non está. Sí, moi brevemente. Eu creo que
non debe de interpretarse en ningún momento que aquí hai ningún populismo, porque todo o mundo sabemos cales eran as axudas que tiñan as escolas de música nos últimos 8 anos, non, por parte desta institución provincial. Pero como iso, centrándonos no importante e centrándonos en que hai predisposición de todos os grupos en sacar adiante esta iniciativa, pois, sen dúbida, vamos a quedarnos co que nos gusta, ademais, co que nos gusta a este grupo, con tomar decisións e poder facer debate constructivo. En relación á emenda que nos rexistrou ou que nos entregou aquí na sesión plenaria xa avanzada a mesma, no que atinxe ao mínimo por cada escola de música, no que atinxe a que gastos poderían ser subvencionables, por suposto que non hai ningún problema, entraba na coherencia das axudas, non? Dicir que esta iniciativa, evidentemente, pos orzamentos do 2016, porque no 2017 non sei se vai haber outra vez subvencións nominativas para as escolas de música ou que escenario se pode dar. E non citamos as asociacións en ánimo de lucro, como ben apuntou o deputado de Cultura, porque neste caso, a que coñecemos, xa tivo o ex deputado de Cultura, perdón, xa tivo unha axuda nesta anualidade, non? E tampouco agora non vaemos a primar que se a entidade de música, se a escola de música se xestiona por unha entidade sen ánimo de lucro non vai a ter opción a dúas axudas. Salvando iso, e que quede constancia de que xa recibeu axuda no 2016, pois non vai a poder optar a esa axuda, ou como mínimo que entre a baremar e se lle correspondería maior cantidade que a recibida se teña en conta a que xa recibeu, senón, ao final estamos discriminando as entidades que se prestan dese xeito, que ademais eu coincido en que é unha forma moi defendible que debemos de apoiar. A partir de aí, con esas puntualizacións, aceptamos a emenda no punto 1. E no que é o punto 2, que tanto as aportacións que nos fixo o deputado do Bloque Nacionalista Galego, quédame unha duda que espero que me aclare na segunda parte, no de outras vías de financiamento, que non entendí moi ben o que se refería, pero se apuntei ben que se teñan en conta as subvencións de outras administracións, xa lle dixo claro no punto 3 que hai axudas de outras administracións, que se teñan en conta as oportunidades para acceder á formación, nas asociacións, que como xa puntualizou que deste ano a principal asociación pode haber algunha outra que eu neste momento non esteña tendo en conta, as actividades, que máis ou menos xa o pedíamos tamén nós, estou de acordo, e que fomentemos a agrupación cos concellos, ou, dito de outra maneira, que fomentemos que esas escolas de música teñan un ámbito comarcal, non? Que eu, evidentemente, estou de acordo, é imposible que teñamos 67 escolas municipais, de feito, creo que temos 18 ou 19. Si temos en conta ese apartado, que eu insisto, estou a favor diso, creo que hai determinados servicios que temos que ir hacia esa comarcalización, é un pouco incongruente con que se puntúe a ratio por alumnos, porque ao mellor, pois precisamente, aquela escola municipal, e poño a de Mondoñedo para que naide se sinta ofendido, fai un traballo exemplar e consigue moitos alumnos de Alfoz, de Lourenzá, de Río Torto, de Abadín, resulta que recibe menos axuda porque na ratio por población pois ten unha ratio máis alta, que eu creo que a variable de esforzo económico que pon o Concello estaba bastante ben. Pero, en todo caso, se ese é o único criterio que pode haber algunha discrepancia, propoño que se quede sobre a mesa, volveremos a falar sobre o tema e que nos convoquen a unha xunta de voceiros cando queiran, e no que hai acordo, pois sometelo a debate para que esta corporación se pronuncie de xeito unánime e, sen dúbida, mandaremos unha mensaxe moi positiva ao Concello de Ribadresil, Burela, Mondoñedo, Chantada, Pontenova, Meira, Pastoriza, Guitiriz, Rábade, Taboada, Pobra de Brollón, Paradela, Monforte de Lemos, Sober, Foz, Ribadeu, Sarria e Xove, que son as escolas municipais que temos na nosa provincia. 3 minutos o BNG. Nada, moi breve. Estou de acordo co que decía a portavoz, a voceira do Partido Popular, no que meter o de ratio de alumnos pode ser nunha provincia como Lugo, cando non, bueno, digamos que non moi positivo no sentido de que se nos vamos a un concello, como pode ser, non sei, Navia ou Ribas de Sil, ou concellos con moi poucos habitantes e de configuración rural, ao mellor, pois non é un criterio que os beneficie, máis ben ao contrario, estaríamos nunha liña distinta. Pero eu entendo que aquí estamos falando nun debate xenérico
ideas, poñendo ideas encima da mesa, e cando o área de cultura, que polo que se ve vai levar adiante un proxecto deste tipo, elabore o seu proxecto, pois que teña en conta estas cousas que estamos falando aquí, que logo despois, incluso unha cousa é o que faremos aquí e logo outra cousa é o que nos dicen os técnicos, ben seña en secretaría, ben seña o servicio, ben seña a propia servicio de intervención, como hai que facer a propia convocatoria. Entón, a miña intención, a nosa intención, cando poñemos estas ideas, era que quedaran reflexadas na acta, por así decirlo, e logo, cando se elabora o proxecto, que se teña en conta sin entrar ao detalle en cuestión, se hai que facelo dunha maneira ou doutra, parte que eu creo que, se na filosofía estamos de acordo, pois tamén a área correspondente ten que ter certa capacidade de maniobra a hora de elaborar un proxecto tan interesante e ao mesmo tempo tan complexo como é este. Nada, ratificar o voto favorable, nada máis. 3 minutos a votaría do PSOE. Pois moi brevemente, simplemente, agradecer a incorporación logo desta emenda, deixando en riba da mesa esa pequena puntualización ou deixándoa para o seu estudio posterior, en todo caso, cando se comecen a tramitar. E nada máis, moitas grazas. Pois entón, a proposta... 3 minutos, diputado, non escrito. Ai, perdón. Gracias, señor presidente. Simplemente anunciar o meu voto a favor da postura que se acorde aquí, sea con un estudio de as enmendas ou sin elas. Parece positivo esta proposta do Partido Popular, vamos a apoiar, e se se vai a facer esa xunta para discutir estas cousas, posiblemente pedir que o grupo non escrito tamén este aí. Nada máis e moitas gracias. Mira, esquecía unha aclaración nada máis, que se olvidaba no listado da señora Candia, falando de escolas que xestionan asociacións e que aparte funciona moi ben, a Escola de Antas de Ulla, por exemplo, que está xestionada por unha asociación e funciona realmente ben, non é das que non podrían quedar fora, penso eu, dunha axuda deste tipo. E seguro que hai máis, pero esa veo má cabeza se non se iba comentando o listado. Un minuto, voceiro do Partido Popular. Efectivamente, e quedoume algunha máis. Fixose unha lectura dirixíndome fundamentalmente ás que estaban xestionadas por concellos. Quedan entón cas entidades en ánimo de lucro, as que xa recibiron axuda, se computaría para que non recibiran doblemente, pero non lles impide tampouco concurrir, e eliminaríamos o apartado da ratio de alumnos por volumen da poboación. Aplaudo que se chegue a unha unanimidade do compromiso de posta en marcha desta línea de axuda e aplaudo, ademais, pois os termos nos que se desenrolou este debate. Nada máis e moitas gracias. Entón, entendo que hai unanimidade que se quedaría nunha xunta de portavoz para apoiar un pouco que os baremos ou todo eso, non? É así, non? Ben. Asunto número 10, moción do Grupo Provincial do BNG para instar ao Ministerio de Fomento a restablecer o servicio de transporte de mercadorías de FEBE de Ferrol a Irún. 6 minutos o BNG. En días pasados sorprendímonos ao ver medios de comunicación, en titulares de prensa, que se anunciaba que toda a línea norte de ferrocarril que une Ferrol con Irún deixaría de transportar mercadorías. A empresa pública Renfe, sen aviso previo, suspendeu este servicio de transporte de mercadorías mentras mantén o servicio no tramo de Asturias e no de País Vasco. Estamos falando de algo que lle afecta moi gravemente a esta provincia, concretamente a Mariña Lucense e concretamente a factoría que máis empregados ten toda a provincia de Lugo, que é a factoría Alcoa. Todo ese aluminio que salía de aí, se transportaba por ferrocarril, pois, a partir de agora, vai ter que facerse por estradas, aínda que FEBE e Renfe anunciaron que, ao mellor, pois, recuperaban a mitade das frecuencias deses viaxes de mercadorías. Decir tamén, e xa temos dito aquí neste pleno, moitas máis institucións, que era un esperpento que a liña de FEBE que pasa por dentro do perímetro de Alcoa, pasa polos terrenos de Alcoa,
pois non tuvera estación ali para poder cargar e descargar esa mercancía. Curiosamente, levábase en camión 4 ou 5 kilómetros máis arriba, no propio concello de Xove, non? Desde ali se levaba, se traían as mercancías. Levamos durante anos reclamando eso tamén, pero bueno, esta xa eu creo que a gota que colma o vaso por parte do Ministerio de Fomento, que é quen ten responsabilidades sobre Renfe e sobre FEBE, que é de quen dependen, e por parte da tristemente recordada ministra do Partido Popular, Ana Pastor, de triste recordo para todos os galegos e para todas as galegas, non? A situación esta afecta gravemente non só a unha empresa grande como é Alcoa, que movía 350 toneladas de placa de aluminio hasta Amorebieta, e moitas máis empresas de madeira que movían 36.000 toneladas ao ano, como a compañías tamén de aceiro industrial e outras moitas empresas que perderán competitividade ao non dispoñer deste servicio ferroviario. Afectará, desde logo, que os traballadores de circulación de Adif, que verán os seus postos en perigo, e tamén o deterioro constante deste servicio ferroviario, porque unha empresa pública continúa coa política de desmantelamento do transporte de mercadorías por ferrocarril. E, desde logo, que as comunicacións por estrada é tamén xa a gota que colma o vaso. E vou ter que mencionar a mesma ministra, Ana Pastor, que dixo que non había cartos para facer a autovía Barreiros-San Cibrao. Outra tanta responsabilidade terán tamén os que durante anos levan atrasado o corredor Ferrol-San Cibrao, que é a Xunta de Galicia, non? En definitiva, unha situación pois nada lagüeña, non? Non temos máis noticias de se vai recuperar ao 100% esa frecuencia. Os anuncios en prensa parece que falan de recuperar a metade desas frecuencias, pero iso non lle vale nin á propia empresa Alcoa, nin lle vale ao propio comité de empresa que xo fixeron público, non? Eu creo que é un golpe máis que se lle asesta a unha comarca que está na UCI en tema de vías de comunicación. Xa o FEBE a nivel de viaxeiros estaba perdendo viaxeiros porque nunca se intentou mellorar, nunca se intentaron pois adecuar os horarios do propio FEBE, os horarios de traballo, os horarios de apertura de oficinas ou os horarios de hospital, non se modificaron pois apeadeiros ou estacións para que estuveran máis cerca da población, porque foron feitos hai 50 ou 60 anos. Xa digo, é unha vez máis, un golpe máis que se lle dá a unha comarca, sobre todo na factoría que máis emprego xenera, que máis cartos está xerando, co grave problema que vai significar tamén ter que transportar polas penosas estradas da comarca da Mariña, polas penosas estradas, transportar todas esas toneladas de aluminio ata o País Vasco. Por lo tanto, eu creo que este pleno ten que posicionarse claramente e instar ao Ministerio de Fomento para que a empresa pública Renfe manteña na súa totalidade o servicio de mercadorías a través de FEBE entre a factoría de Alcoa e Amorebieta coas frecuencias anteriores á data da súa interrupción o 14 de xullo, e instar tamén a Xunta de Galicia a tomar iniciativas para reclamar do Goberno do Estado a inmediata recuperación deste servicio interrompido sin previo aviso. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moi bons días a todos. Moitas gracias, presidente. Coincidimos co exposto na moción presentada polo grupo do BNG e sin ánimo de entrar a debatir sobre a responsabilidade do sucedido, porque, desde logo, os veciños da nosa provincia non é o que máis lles preocupa, senón que agardan que, na medida do posible, os responsables públicos busquemos unha solución a cada problema, que gobernemos pensando nas súas necesidades e que garanticemos o acceso aos servicios públicos de calidade. Entendo que esta moción a apoiaremos todos, porque realmente non vai en contra de ninguén, senón que vai a favor do desenvolvemento económico da comarca da Mariña e, polo tanto, da provincia. Porque as deficiencias que hai na Mariña sufrímolas todos. Todos somos coñecedores dos problemas que temos.
Polo tanto, o que tratamos é de que o servicio de FEBE se adapte á realidade económica e social da nosa comarca. Porque un bo servicio ferroviario favorece o sector pesqueiro, o industrial, o agroforestal e tamén o turístico. A comarca da Mariña ten un potencial económico importante para o conxunto da provincia, representando máis do 30% do Produto Interior Bruto. Polo tanto, o desenvolvemento económico da Mariña tamén beneficia o conxunto do desenvolvemento da provincia. Pero o que resulta extraño é que unha empresa pública tome decisións nestes termos, deixando sin servicio e sin previo aviso o transporte de mercadorías na comarca da Mariña para cubrir o transporte de pasaxeiros na rede de cercanías de Asturias. Porque o que se pon de manifesto con estas decisións unilaterais, unha vez máis, é que siga habendo cidadáns de primeira e cidadáns de segunda, e que a empresa pública continúa desmantelando o transporte de mercadorías por ferrocarril, mentres que todos sabemos que as solucións non pasan por suspender servicios nunha comunidade para cubrir os de outra. Porque desta forma non se contribúe a mellorar o desenvolvemento dos sectores productivos nin a unha xestión máis eficiente dos servicios de transporte. Desta forma, o único que se consigue é xerar máis desigualdades no territorio e, polo tanto, entre os cidadáns. Neste caso, as solucións pasan por levar a cabo un proxecto de modernización do FEBE, tanto das infraestructuras como dos equipamentos, porque os servicios do FEBE están obsoletos e son deficientes e isto limita as posibilidades de crecemento da comarca e, polo tanto, da provincia. O tráfico de mercadorías, como decía a Veiga, é moi importante na Mariña por Alcoa, por suposto, pero tamén é máis global. Pola importancia dun sector estratéxico na comarca, como é o forestal, que nestes últimos anos de crise aumentou a súa competitividade e a súa modernización e que foi fundamental para moitas familias, así como o aceiro ou outros tráficos potenciais tendo en conta a cantidade de polígonos industriais que hai na comarca, algúns aínda en pleno desenvolvemento, como é o de Ribadeo, con unha ubicación e uns accesos privilexiados. Con todo este potencial que temos que conseguir que estes sexan puntos de referencia industrial, porque, como todos sabedes, a comarca da Mariña tamén sufriu a crise co peche de moitas empresas. Por iso, é máis necesario, se cabe, a potencialización do tráfico de mercadorías, pero tamén a posta en marcha do servicio de cercanías, establecendo unhas frecuencias e uns horarios adaptados á realidade económica e laboral. A día de hoxe, este servicio, como decía Veiga, pois non está planificado nin para posibilitar o acceso ás consultas do Hospital da Costa, nin para o horario laboral de moitas empresas. Resulta indignante que a día de hoxe pois un estudiante ou un traballador non poida usar o tren por culpa dos horarios, que menos que garantizar horarios compatibles co estudio e co traballo a primeira hora de mañá, a media mañá e á noite, en vez de facer viaxes pois a horas que non son serviciales para ningún colectivo. É por elo que o servicio a día de hoxe non responde á nosa realidade e, ademais, pois, en relación aos espacios rurais, sería preciso desenvolver solucións específicas que concilien tamén as necesidades de mobilidade da poboación coa viabilidade dos servicios, conxugando, pois, o transporte público por estrada, adaptando ás necesidades reales da población, mantendo paradas, facilitando a interconexión co transporte ferroviario, así como que Renfe achegue máis recursos ao servicio, asegurando o mantemento en boas condicións da infraestructura e garantindo desta forma este servicio. Polo tanto, o Grupo Provincial Socialista vai a votar a favor desta moción. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. Moi brevemente, señor presidente, simplemente para decir e anunciar que, visto o principio de acordo que hai entre o Grupo Provincial Socialista e o Grupo do BNG, en función do que eu había anunciado no pleno do mes de decembro, este grupo vai se abster e tamén para que o presidente que leva tempo sin exercer o voto de calidad o poda exercer e recupere esa condición que se lle gusta facer. O sea, nada máis, abstenerme nesta proposta. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Bos días. Anticipo xa que vamos a apoiar esta moción.
dentro do Partido Popular non podemos estar en contra, por lo menos desde este grupo, en contra da pérdida de servizos. En este caso, todos coñecemos a importancia industrial que ten a Mariña dentro da provincia, a importancia industrial de Alcoa, a importancia da madeira, e a importancia que ten o transporte por ferrocarril, como que no noso caso é estratégico, un transporte que usa a diario a multinacional Alcoa para transportar parte da mercancía que produce dese aluminio das placas hacia a planta de Amorebieta. Teño que decir que se fixeron traballos desde o primeiro día para que se intentar solucionar este problema, que foi un problema que xurdeu da noite para a mañá, que nos enteramos, como suele pasar moitas veces de repente, que nos colleu a todos por sorpresa, pero que en 3 ou 4 días retomouse o servizo falando con Alcoa 3 días á semana, en este caso martes, xoves e sábado. Co cal solucionouse parcialmente a unha demanda de Alcoa, que polo menos pedía iso, pero despois tamén Alcoa dixo que non era suficiente, que sería necesario retomar os servicios 5 días tal como estaba. Nós tamén consideramos que é importante que se retome. Damos por boa parte das explicacións que se deron no seu momento, porque houve moita desinformación e sigue habendo a este respecto, porque a propia Adif e Renfe explicaron que se debía a un problema cos maquinistas, había un problema de maquinistas, que non había maquinistas, de feito que se están formando maquinistas novos. Eu creo que, en este caso, Ana Pastor non ten o título de maquinista, co cal non podería solucionar o problema de por sí, se este é o problema, non? Tampouco se lle pode achacar, eu creo que a ministra esta situación. Se é ese o problema, se se dan por boas as explicacións que deu a empresa. Como digo, retomouse o servicio 3 días á semana. Esperemos que sexa un tema puntual a hora do verán, que se solucione o antes posible, que se retome o servicio. Nos vamos a estar vixiantes desde o Partido Popular para faceremos todas as xestións posibles para que se rehabilite o servicio o antes posible. Como digo, esperamos que sexa un tema conxuntural. Respecto a outros temas, porque moitas veces que se fan debates parece que é o Partido Popular que leva gobernando toda a vida no Estado. Eu quero recordar que o Partido Popular chegou ao goberno do Estado no ano 2011, que a ministra Ana Pastor, que aquí se criticou, pois que ten fama de boa xestora en todos os sitios polos que estuvo, pero que se atopou unha débeda de 42.000 millóns de euros cando chegou ao Ministerio, froito do goberno anterior. Ese goberno anterior do Partido Socialista que non resolveu estes problemas, porque o problema de FEBE non é un problema que naceu fai un ano, nin fai 2. Xo había nos anos de goberno de Zapatero e non vin que se tomara ninguna decisión nin para mellorar o servicio, nin para mellorar as infraestructuras, tanto de ferrocarril como viarias. En este caso, teño que decir que non coa rapidez que desexáramos todos, pero que en canto a autovía Barreiros-San Cibrao, pois hai un tramo que se fixo o estudio, que está votado o orzamento este ano, que é o tramo Barreiros-Foz, e que outro recentemente, que se le publicado fai uns días, vimos que se aprobaba xa a redacción do proxecto Foz-Burela. Esperemos que siga os seus pasos, tamén teremos que estar expectantes, é unha demanda, creo que necesaria para a Mariña, para cohesionar todo o territorio, pero pola importancia industrial que ten a Mariña, como dixen ao principio, creo que defenderemos ata o final. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Bueno, pois, para agradecer esa, iba a dicir unanimidade non, alégrome de que non faiga falta o voto de calidade, que o presidente non teña que exercer o voto de calidade hoxe. Entonces, boa xestora, a ministra pode selo, se aforras, normalmente chamanche bon xestor, pero é que sempre aforran aquí, ese é o problema. E ao mellor non é problema só de Ana Pastor, houve outros ministros de outros partidos tamén, aí coincidimos, xa debatimos aquí moitas veces, sempre aforran aquí, do mesmo xeito que a Xunta tamén aforra na Mariña, porque o corredor tiña que estar acabado no 2013. E a Xunta a aforrou na Mariña. Había outras prioridades. Para outro lado, do eixo Atlántico Palo, había outras prioridades. E aforrouse. E falouse nos do 17, que eu estuve nesa sesión do Parlamento, de público, escoitando
ao conselleiro de Ordenación de Territorio, que po 17 estaría rematado, e po 17 o corredor non vai estar rematado. Segundo tramo en exposición pública, sí, de acordo, falta un terceiro, dos da autovía. Temporalidade, nin a sabemos, non? Por tanto, boa xestión, eu deixaría bastante entre aspas, non? Nada máis, agradecer o voto a favor de todas as que van a votar a favor e defendelo con ganas, como dixo Demetrio, os que tenen responsabilidades de goberno ahora e os que as vayan a ter no futuro goberno do Estado. 3 minutos o voceiro do PSOE. Gracias. Bueno, matizar que non é suficiente intentar resolver os problemas buscando solucións de mínimos cando a precarización deste servicio é absoluta. Como decía, na comarca da Mariña necesitamos garantizar o tráfico de mercadorías, pero tamén é necesario a posta en marcha do servicio de cercanías, cuns horarios adaptados á realidade económica e laboral, porque a vertebración da nosa comarca vai a contribuir a xerar emprego e tamén a fixar poboación. Pero do que non hai dúbida é de que a relevancia económica e social que ten a nosa comarca, determinante, como dixen antes, no Produto Interior Bruto da nosa provincia, contrasta cunha deficiente dotación de infraestructuras de comunicación, o que dificulta os fluxos de actividade e a interrelación entre as distintas áreas do territorio, constituindo esta situación un freo importante para o pleno desenvolvemento do potencial existente na Mariña. E, dende logo, que non pretendía facer o debate buscando culpables, pero se queremos facelo podemos ir por esa vía. Se nos vamos á época de Fraga, todo tiña que pasar por Villalba, en detrimento de outras comarcas. E logo, cando Pepe Blanco foi ministro, é certo que non se fixeron grandes inversións nas infraestructuras da Mariña, pero porque daquela se estaba a realizar a autovía do Cantábrico. Unha vez rematada a autovía, a situación non variou porque seguimos utilizando as mesmas vías de comunicación. Non pretendía usar unha infraestructura na que estou convencida de que todos os que estamos aquí coincidimos en que é básica para a nosa comarca e que canto antes se faga vai a ser mellor para todos, xa que estas infraestructuras de transportes e comunicación constitúen un elemento necesario para impulsar o fomento da actividade productiva e para facilitar a mobilidade das persoas e das mercadorías. E todo isto, obviando as razóns de fondo, que sabemos que isto é unha consecuencia máis das políticas do Partido Popular que están a levar a cabo o desmantelamento de todos os servicios públicos. 3 minutos o diputado non escrito. 3 minutos do voceiro do Partido Popular. Ben, volvo a recordar os anos de goberno do Partido Socialista e recordar que cando o Partido Popular chegou ao goberno, parte desa 8 estaba sin pagar, unha parte moi importante, e houve que rematala tamén dotando os recursos financeiros necesarios. Ademais de falar da chegada do AVE a Galicia, que tamén absorbeu unha parte importante dos recursos, como tema tamén importante que estaban dando, pero que houve que pagar e houve que seguir construindo. É dicir, o BNG que tamén houve momentos importantes, porque eu recordo momentos onde o BNG apoiaba os presupuestos de Zapatero dicindo que eran decisivos, que iban a ser decisivos en Galicia, tamén na nosa comarca. Eu recordo incluso a apertura que iba a condicionar o seu voto aos orzamentos coa apertura do dique norte ao tráfico comercial. Bueno, ao final nin vimos dique norte, nin vimos autovía, nin vimos nada de nada. Entón, nada, decir que con responsabilidade do Partido Popular seguiremos intentando mellorar as nosas infraestructuras e os nosos servicios, nada máis. Un minuto, voceiro do BNG. Nada, para pechar o debate, para non tirarnos máis trastos, non? Porque por moitos trastos que nos tiramos, a realidade é a que é. A realidade é a que é. Tiría col
tería culpa PSOE, tería culpa PP, tería culpa PP, tería culpa PSOE, os que se foron alternando no goberno do Estado durante todos estes anos. Nós pedimos sempre discriminación positiva para Lugo, neste caso, para a comarca da Mariña. Ás veces cumpliuse, outras veces non se cumpliu. A maior parte das veces non se cumpliu esa discriminación positiva necesaria. Para rematar, todo o problema das vías de comunicación da provincia de Lugo e da costa, neste caso da costa, venen pola Transcantábrica, que perde o seu nome ao chegar a Barreiros. Porque a Transcantábrica, o primeiro proxecto que había, era para que se ira por Viveiro, Ferrol. Despois Ferrol, Vilalba, iba a facer a Xunta, que a fixo, e despois xa se conectaría aos 40 km Barreiros-Vilalba. Don Manuel Fraga de Barne, que era presidente do Partido Popular e presidente da Xunta de Galicia, dixo que non, que todo tiña que pasar por Vilalba e deixou condenada a unha comarca como é a comarca da Mariña e unha gran parte da de Ferrolterra. Ben, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Votos en contra non. Queda aprobada a moción. Asunto número 11. Moción do Grupo Provincial do BNG para instar ao Goberno da Xunta de Galicia e ao Consorcio Galego de Igualdade e Benestar a aplicar de xeito inmediato o 5º Convenio de Persoal Laboral da Xunta ao persoal desta entidade pública, así como ao mantemento da calidade nos servicios que presta. 6 minutos o vocero do BNG. Primeiro dicir que solicitamos a primeira hora da mañá que fora precisamente a presidenta do Comité de Empresa do Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar na provincia de Lugo quen fixera a exposición desta moción, dado que é unha moción feita polas propias traballadoras e traballadores do consorcio, neste caso na provincia de Lugo, pero, bueno, por motivos de regulamento, de funcionamento desta institución, parece ser que non é posible. De feito, eu creo que, fago un pequeno paréntese no que é a exposición desta moción, que teríamos que dotarnos, en este caso desde o BNG faremos o máximo esforzo, de algún tipo de regulamento ou de norma que permita que o conxunto da cidadanía legalmente organizada poida ter acceso a poder intervir e falar dos problemas que lle afectan directamente, que poida facelo nesta institución. Non é normal que estiñamos aquí toda unha mañá falando e ver que prácticamente non ven ninguén se acerca aquí. Temos ali, sí, unhas compañeras do consorcio precisamente, pero é algo excepcional. Normalmente non hai ninguén porque non hai moita capacidade nin moitas formas de que poidan participar, insisto, nos problemas que lle atallen á cidadanía. Mal futuro van ter as institucións en xeral e a política en particular se non artellamos sistemas para que iso poida pasar. De feito, hai concellos, eu venme agora á cabeza como o propio Concello de Lugo ou o propio Concello de Monforte, que si teñen regulamentos que permiten este tipo de cuestións. En todo caso, que intentarase subsanar no futuro. Bueno, en canto a moción en sí, manifestar que para mí personalmente é un auténtico prazer e unha honra poder traer isto a este pleno. Coñezo personalmente a maior parte das compañeras que traballan nesta empresa, traballei con elas durante moitos anos no plano sindical e, dende logo, se hai alguén que merece o esforzo de dedicarlle tempo a este tipo de traballo, pois son estas compañeiras e compañeiros. Dicir que o Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar leva funcionando desde o ano 2007, ten na actualidade preto de 2.000 traballadores en plantilla, dos cales casi 200 son na propia provincia de Lugo. Dicir tamén que o Consorcio ten centros de índole diversa, todos eles para prestar distintos servicios sempre no campo dos servicios sociais, como poden ser escolas infantís, centros de día, oficinas de inclusión, vivendas comunitarias, os centros QERETE de información socioafectiva sexual, fogares residenciais, etc. Dicir que este tipo de centros, este tipo de persoal, leva-os a súa labor, fai o seu traballo, basicamente, en vilas medianas e pequenas, co cal, nun ámbito moito del totalmente rural, naqueles sitios, precisamente, onde máis
necesario é ter unha boa calidade nos servizos sociais e onde moitas veces hai máis deficiencias. E tamén dicir que son sitios onde habitualmente non é rentable que unha empresa privada vai a sacar proveito da deficiencia de atención nos servizos sociais que hai ás veces e, como non van poñerse ali, terá que ser sempre a administración pública que teña que atender a este tipo de necesidades. Dicir tamén, porque insisto que incluso neste caso, no que a min me afecta personalmente, coñezo a maior parte dos centros desta empresa ou deste ente na provincia de Lugo, o magnífico traballo que levan a cabo día a día, do cal estou convencido que moitos dos alcaldes aquí presentes poderán dar fe, un traballo que está a un nivel altísimo, que compite perfectamente con calquer outro centro de calquera administración pública e, dende logo, é bastante superior ao que ofrecen as empresas privadas que están subcontratadas polas administracións, neste caso, polos concellos. Ese tipo de traballo levou consigo que desde o ano 2007, como dicía antes, que se puxo a andar o consorcio, non parara de medrar, tanto en número de concellos que se foron unindo a ese proxecto como os servizos que prestaban e os traballadores que pasaron a engrosar o persoal do propio consorcio. O problema foi que ese medre non veu acompañado ca estabilidade laboral ou ca millora das condicións laborais que sería exixible nun caso como este. É máis, nin sequera foi acompañado con unha igualación, por así dicilo, do que son as condicións laborais do persoal que traballa para o consorcio e o persoal que fai exactamente a mesma labor directamente para a Xunta de Galiza. Desde o primeiro momento, as traballadoras e traballadores deste ente intentaron que se lles aplicara o mesmo convenio colectivo que se lle aplica ao resto de traballadores do persoal laboral da Xunta ou, incluso no seu defecto, dotarse dun convenio que igualara as súas condicións laborais co resto do persoal público. Iso nunca puido ser así, e máis, a Xunta de Galiza, o propio consorcio, só os considera traballadores públicos a hora de recortarlles o salario, a hora de aplicarlles os recortes que nos fixeron ao resto de traballadores públicos, coa diferencia que eles son bastante máis precarios e teñen bastantes peores condicións que a maioría do resto de traballadores, insisto, do que é o conxunto da área pública. Todo isto, depois de anos de loita e de traballo, víaselle unha salida ao final do túnel, por así dicilo, coa proxecto que había desde a propia Xunta de incluir no que chamaban a Axencia Galega de Servicios Sociais a todos os entes ou a todas as administracións, entidades que prestaban servicios sociais públicos, por así dicilo. Iso levaba consigo ao incluirse o consorcio nesa axencia que automáticamente tiña que aplicarse o quinto convenio colectivo do persoal laboral da Xunta de Galicia. Incluso estaba pactado ca representación sindical o calendario de incorporación e como se iba a ir aplicando ese convenio, sobre todo no que son as melloras salariais para ir igualando. O problema radica en que, cos cambios ocorridos últimamente na Consellería, acábase de anunciar a práctica conxelación desa integración do consorcio na axencia e co cal ese proxecto ou esa ilusión que os traballadores, esperanza, que as traballadoras e traballadores tiñan en que se iba a aplicar o mesmo convenio co resto do persoal da Xunta, desapareceu dun plumazo. Como din elas mesmas, sin convenio, outra vez, nin futuro, nin que se poida ver no futuro. E xa para rematar, tamén a queixa que continuamente transmiten desde a representación sindical das traballadoras que é o recorte na calidade do servicio que empeza a percibirse basicamente derivado dos recortes de persoal. E poño dous exemplos que se entende moi ben. Por exemplo, un proxecto que tiña o consorcio que era pioneiro, ou cando menos, que era un espello onde poder mirarse, que era o da parella educativa nas escolas infantís, naquelas escolas onde o persoal se traslada para cubrir novas incorporacións noutras escolas, desaparece ese proxecto da parella educativa. Ou ben, cando hai que sacar persoal dun centro para cubrir vacantes noutro centro, modificas os horarios de atención deses centros ao que é o público, co cal, lóxicamente, unha escola infantil, un centro de día, etc., se non vale para conciliar a vida familiar e laboral, lóxicamente perde usuarios. Perde usuarios, co cal, a súa vez, siguen continuando os recortes de persoal, etc., etc. Por todo eso, e un montón de cousas máis que podía comentar aquí, pero
creo que non é o momento, dende, neste caso, o Bloque Nacionalista Galego, en nome, insisto, das traballadoras e traballadores de consorcio, queremos instar á Xunta de Galicia e ao propio consorcio a aplicar de xeito inmediato o quinto convenio de persoal laboral da Xunta de Galicia a todo o persoal do consorcio, independentemente das fórmulas que decidan no futuro para a organización dos servicios sociais que presta a Xunta de Galicia. Garantir en todo momento a continuidade laboral de todas as traballadoras e traballadores do consorcio, igual que a xestión pública directa dos servicios que prestan. Cesar a mingua na calidade dos servicios que se deu nos últimos anos debido ao recorte persoal impostos pola Dirección do Consorcio e pola propia Xunta de Galicia. E que se remita a Xunta de Galicia e ao propio Consorcio Galego de Servicios Social de Igualdade e Benestar o presente acordo para que actúen en consecuencia, no caso de que se aprobe este acordo. E xa remato, en todo caso, solicitar que ese ambiente de casi unanimidade que estamos tendo nas últimas mocións que tratamos, de verdade desexo que se manteña nesta moción, porque creo que a provincia, os servicios sociais que se prestan na provincia, é necesario e imprescindible a aprobación desta moción e que a Xunta actúe en consecuencia e, cando menos, trate as súas traballadoras, neste caso do consorcio, o igual que trata o resto de traballadores da propia Xunta. Nada máis. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bos días. Dende o Grupo Provincial do Partido Popular estamos a favor da continuidade cos servicios, coa calidade dos servicios do consorcio, como non podría ser de outra maneira. Estamos tamén a favor coa continuidade laboral do persoal do consorcio e con que o persoal do consorcio dispoña dun convenio colectivo polo que rexir as súas condicións laborais. E en isto se está a traballar dentro do propio consorcio e se está a traballar e a negociar cos distintos representantes sindicais. Cando falamos do Consorcio Galego de Servicios Sociais, penso que sería importante destacar, en primeiro lugar, o acordo marco que se formalizou o pasado mes de maio entre a Consellería de Política Social e a Federación de Municipios e Provincias de Galicia en relación a este ente. Este acordo entre a Xunta de Galicia e a FEGAN foi un resultado, como saberá, da negociación e do consenso por unanimidade dos representantes dos concellos de Galicia. Contou coa aprobación unánime de todos os alcaldes e alcaldesas de Galicia, nos que hai alcaldes de distintas formacións políticas, como pode ser o Partido Popular, o PSOE, incluso tamén o Bloque Nacionalista Galego, e incluso tamén as Mareas. Trátase, polo tanto, dun acordo marco que ven a garantir a viabilidade presente e futura dos servicios sociais que se prestan no ámbito local e que son xestionados pola Administración Autonómica a través do consorcio, valorando tamén esa cercanía, esa proximidade e esa calidade dos servicios. Un acordo ao que se chegou por unanimidade, repito. E lle decía que estamos de acordo e que estamos a favor desos servicios de calidade, desa continuidade do consorcio, desa continuidade do persoal laboral do consorcio, pero non lle vamos a poder votar a favor da súa proposta, porque existe unha lixeira distorsión no argumento do seu discurso. Eu digo con todo cariño, non entendo a inquietude do Bloque Nacionalista Galego para vir con unha moción deste tipo á Deputación, porque é como se dende o Parlamento de Galicia ou se dende o Concello por poñer un concello de Lugo ou de Monforte, lle viñeran a decir á Deputación como ten que negociar o convenio colectivo do seu persoal. É totalmente absurdo, me parece, que poidamos, dende a Deputación, decirlle ao consorcio e ás distintas formacións sindicais como negociar as condicións laborais do persoal do consorcio.
E máis, como lle decía, se está a negociar, se está a traballar, non é algo que non é certo que non existiran avances neste sentido. O Consorcio, como sabe, é unha entidade interadministrativa na que participan a Xunta de Galicia e os concellos, e cando o novo conselleiro de Política Social e o novo xerente do Consorcio, ao que vostede achaca esa parálise, toman posesión, o primeiro que fan é reiniciar as negociacións para clarificar cal é a situación na que se atopaba o Consorcio de Servicios Sociais, e foi a propia FEGAM a que demandou a continuidade do Consorcio. Demanda a continuidade do Consorcio e chégase a un acordo, como lle decía, por unanimidade que garante a solvencia económica da amplia rede dos centros de atención aos maiores e aos nenos na comunidade autónoma. Un acordo, polo tanto, que permite un sistema de coparticipación e de cofinanciación destes servicios para favorecer a súa solvencia e ven a evitar que se repitan as discrepancias xurdidas neste tempo entre o Consorcio e tamén os concellos, debido á gran variedade de convenios que existían, como sabe, ata a data en que foron, en función da data que foran asinados. Garántese, polo tanto, a viabilidade dos centros e dos servicios que neles se prestan, sen pensar tanto na forma xurídica axeitada, senón pensando nas persoas maiores e pensando nos nenos e nenas que son atendidas neses servizos. Non é certo, señor Ferreiro, que o Consorcio reduxira personal, como di na súa exposición de motivos. Vostede di que se reduce persoal porque se queda cunha parte que a que vostede lle interesa políticamente, que é naqueles casos en que hai centros en que se reduxo, sí, sustancialmente, a matrícula, a plantilla de persoal se adapta ás unidades en que era necesario ter abertas en función do número de usuarios, pero non conta os centros novos que abriron e, polo tanto, o incremento de plantilla para cubrir eses novos servizos. Entón, fala como lle convén e non como de veras se ceñira á realidade. E o mesmo cando fala tamén dos horarios das escolas infantís, do recorte de horarios das escolas infantís. Teño que decir que ese horario se fixa en función da matrícula real do centro, e así existen escolas que pechan ás 8 da tarde e outras que pechan ás 6 da tarde, pero é en base á matrícula e ás necesidades dos nenos que son ali atendidas. Por lo tanto, son horarios estipulados en cada centro e que cubren as necesidades dos seus usuarios, non? Por lo tanto, non lle podo admitir o que aí solicita, aínda que sí estamos de acordo en que é necesaria esa continuidade tanto do Consorcio como do persoal do Consorcio, repito. O acordo do que falan na súa moción aprobouse por unanimidade, como xa lle decía, e aí votaron tamén os do BNG. Así mesmo, unha vez que se resolve esta estabilidade do Consorcio, outro tema é falar de que pasa co persoal, que pasa cos traballadores e coas traballadoras. E se está a traballar, de feito, houbo unha negociación cos representantes sindicais dos traballadores e traballadoras do Consorcio a través dos comités provinciais de empresa e chegouse a un acordo por unanimidade con todas as organizacións sindicais que permitiu que o comité directivo do propio Consorcio celebrado en abril deste ano aprobase a aplicación para o persoal do Consorcio o mesmo réxime que se aplica ao persoal da Xunta de Galicia en materia de permisos e de vacacións. Non é suficiente, claro que non, e en eso están de acordo tanto o propio Consorcio como os representantes sindicais, e se sigue a traballar nesa negociación para tamén a apertura dun novo proceso de unhas novas bases de elaboración das listaxes da Garda para cubrir con carácter temporal e sustituir aos traballadores que teñan que ser sustituídos por baixas ou permisos ou vacacións, e é un proceso que se iniciou e que xa se está tamén, como lle decía, coa correspondente negociación coas centrais sindicais. Non me dirá que desconfía da capacidade
legitimidade que teñen os representantes sindicais para a súa negociación. Entendo que non. Entón, é algo que se está a negociar e é algo moito máis complexo do que vostede di de aplicar o quinto convenio inmediatamente, porque hai unha serie de complexidades que logo, non sei como vou de tempo, pero lle podo decir na segunda volta, hai unha serie de complexidades que dificultan esa introducción do quinto convenio. Moitas gracias. 6 minutos o deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Moi brevemente, eu, obviamente, cando un crea unha cousa, é bon que o pai da figura, neste caso do consorcio, a defenda. É verdad que cambiando de opinión ao largo destes anos. Eu creo que o dixo claramente a portavoz do Partido Popular, hai unha unanimidade neste momento sobre este tema nas forzas políticas, hai o apoio da FEGAN e está nunha negociación colectiva onde os sindicatos deben de ser os principales actores en defensa dos traballadores que estén no propio consorcio. Ademais, eu creo que é positivo que desa negociación sindical salga a unificación dun solo convenio para estes 2.000 traballadores aproximadamente que forman este consorcio. Entonces, eu creo que deben de estar por encima do interés partidario puntual de algún grupo político. Pola miña parte, este grupo vai deixar traballar con tranquilidade os actores que estén a negociar e que ese acordo no que están participando ambas partes chegue a bon porto e se poda consumar con satisfacción para todos. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o voceiro do Partido Socialista. Bueno, basicamente para decir que estamos de acordo ca moción. Eu non entro a valorar a parte de explicación que fai a moción, pero quédome co que se pide. E o que se pide, estamos totalmente de acordo. Aplicar de xeito inmediato o convenio ao personal laboral da Xunta e a todo do personal laboral da Xunta a todo o consorcio, garantir que continúe con esta condición e que se garantice que continúe o consorcio funcionando e cesar a mengua de servicios, pois tamén nos parece necesario. Sin entrar en valoracións políticas do tema, entendemos que si igualdade de traballo, igualdade de condicións e os traballadores da Xunta son exactamente todos os traballadores da Xunta, os traballadores da Xunta e os do consorcio. Entonces, entendemos que si o traballo que fan é o mismo que fan os da Xunta, porque non van cobrar exactamente o mismo e ter as mesmas condicións. Eso para nós é de parvulitos e debe seguir sendo así. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos o voceiro do BNG. Bueno, eu o que non lle podo admitir neste caso a señora Teijeiro é que me diga que eu falo como me convén. Porque eu neste caso, insistindo, e dixo no principio, teño a ventaxa que coñezo personalmente como funciona o consorcio. Non me teño que basar no que me escribe alguén porque lle interesa ou porque é o que nese momento atopou escrito en internet ou en algún lado. Eu coñezo directamente. Mire, o pacto ese do que usted fala é un pacto, sí, de viabilidade, onde posiblemente estean todos de acordo, pero que en ningún momento di nin contradí que teñan ou non deban ter o mismo salario por igual traballo, como decía aquí o compañeiro do Partido Socialista. Que é algo totalmente que creo que teríamos que estar todos de acordo e o que se pretende nesta moción, que teñan as mesmas condicións de traballo. Aquí non estamos falando de viabilidade, non estamos falando de ninguna outra cousa, estamos falando que persoas que fan exactamente o mesmo traballo teñan as mesmas condicións laborais. E aseguro eu que nese acordo do que vostede fala, en ningún momento se está a contradicir o que eu estou a dicir aquí ou que eu estou transmitindo que piden os sindicatos. E non estou falando aquí de un sindicato ou de outro, estou falando que traigo a debate unha moción que está avalada por os 4 sindicatos que teñen representación na empresa, neste caso, no Comité de Empresa da provincia de Lugo, que pode ser extensible a calquera outra provincia. E, señora Teijeiro, non hai negociación sindical, non a hai. Porque ainda non nos recibiron siquiera. Non foron capaces de recibir o Comité de Empresa da provincia de Lugo. Mire, é que non deixan falar, pero gustaríame que collera a palabra aquí a compañeira, que tía que ser a acabar as reunións e pide as xuntanzas, e que pudera dicilo. É que non existe a negociación, que ese é o problema. E insisto, esta é unha proposta que trae o BNG, pero que é feita polos 4 sindicatos, polo Comité de Empresa, neste caso do consorcio, na provincia de Lugo.
Bueno, e logo que non se pode tratar este tipo de temas aquí, bueno, eu creo que a Diputación non din que é o Concello de Concellos. Os servicios sociais e o Consorcio presta os seus servicios nos concellos da provincia de Lugo, en moitos dos concellos da provincia de Lugo. Non sei cal é o problema para que unha cousa que afecta aos servicios que se prestan nos concellos, desde aquí poidamos opinar. Non lle estamos impoñendo nada a ninguén. E desde logo non estamos impoñendo un convenio colectivo. Estamos pedindo que a demanda dos sindicatos que representan aos traballadores e traballadoras do Consorcio seña atendida e se lle aplica a ese persoal o 5º convenio colectivo da Xunta de Galicia, igual que se lle aplica ao resto de traballadores da Xunta. Non estamos negociando, estamos transmitindo o que piden os representantes das traballadoras e dos traballadores. Nada máis. E xa remato, o da reducción de persoal. Claro, é que se abre un centro novo, eu dixen ao principio que o persoal non fixera máis que medrar, porque se abriron cantidades inxentes de centros novos e foron novos concellos os que se uniron a este proxecto. O problema é que cando se abre un centro novo, no canto de contratar ou de convocar oposicións e probas, como debera ser, e contratar persoal para eses centros novos, en parte, trasládanos de outros centros que xa están funcionando. Redúcese o persoal, non se pode atender o horario que hai aberto, automáticamente cambian os horarios e xa nese mesmo momento, por exemplo, unha escola infantil, redúcense as unidades. Lóxicamente, a un traballador ou unha traballadora, se non lle abre a gardería ás 8 da mañá ou ás 7:30 da mañá, en moitos casos, ou ás 7 da mañá, en poucos casos, de pouco lle vale ter unha gardería. Poño, por exemplo, que ven agora a cabeza o Concello de Pantón, por poñer un exemplo, donde non teñen un horario que seña compatible, pois, por exemplo, que as traballadoras que traballan no centro do día, que poidan levar ali os seus fillos e as súas fillas. Non, e non é porque se quitaron as das persoas desa escola para mandarlas para outra. E xa remato, poñendo un exemplo práctico que podían suscribir moitas, eu creo que dúcias, de traballadoras da provincia de Lugo, donde neses cambios de posto de traballo teñen que rexeitalos e teñen que irse para casa, para o paro, porque o salario que cobran non lles permite facer o desplazamento nin pagar a comida necesaria para poder traballar a 6 kilómetros da súa casa. E tal as condicións laborais que están tendo, neste caso, no Consorcio. E ustedes van votar, neste momento, para que sigan sendo discriminados todos e todas salarialmente e noutro tipo de cuestións con respecto aos mesmos traballadores que fan exactamente o mesmo traballo para a Xunta de Galicia. É o que van a votar. E non o disimulen con acordos de cúpulas, con acordos de alcaldes, con acordos de non sei que, ou deixar de negociar a non sei cando non hai negociación. Están votando para que siga habendo unha discriminación laboral entre xente que fai exactamente a mesma labor, que fai exactamente o mesmo traballo e pasaron por probas de selección de persoal tan duras como as da propia Xunta de Galicia. Sobre todo mentres que houve probas que ora xa hai bastantes anos que non queren convocadas. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, para a discriminación laboral, eu non entendo. O Consorcio Galego está creado dende o ano 2007, época na que gobernaba o bipartito, non sei como negociaron vostedes ou que bases sentaron para asegurar de alguna maneira esas condicións laborais que agora reclama para os traballadores do Consorcio. En que convenio os meteron no ano 2007? Porque se os meteran nun convenio... Claro, agora, entón, claro, acordarse 10 anos despois de que os traballadores dun ente creado no 2007 non teñen un convenio colectivo, estáse a negociar. Ou minte vostede ou me minten a min. A min o que me din é que se está a negociar. De feito, houve unha negociación, non sei se me pode negar, houve unha negociación cos representantes sindicais nos que xa se chegou a un acordo de ter en conta para o tema de permisos e de vacacións, ter en conta ao persoal do Consorcio dentro do mesmo réximen do persoal da Xunta de Galicia. E se está vendo e estudiando a posibilidade de aplicar ese quinto convenio. Pero aplicar ese quinto convenio, vostedes sabe que non é posible facelo de forma inmediata e por eso non llevamos a votar a favor, porque non é posible facelo de forma inmediata, porque existen unha serie de problemas para equiparar algunhas das categorías do persoal do Consorcio que non coincidían coas previstas nese convenio. E vostede o sabe, señor Ferreiro. Non me diga que non o sabe. O sabe vostede e o saben os representantes sindicais. Eu desto, a verdade, tampouco teño moito coñecemento. Non coñezo a representantes sindicais nin falei con eles. Non teño esa sorte que ten vostede, que está moito máis cerca deles e ten esa apreciación que eles poden ter. Pero
vamos a ver, se está nunha negociación, de feito, creo que a semana que ven están para facer ese encontro e esa negociación, polo tanto, eu lle pediría que confíe nos representantes sindicais dos que fala e os que vostede coñece, que confíe nesa capacidade de negociación que teñen para que, pois, evidentemente, cheguen a un acordo que marque esas bases para que a continuidade laboral e a mellora das condicións laborais do persoal do consorcio sexa efectiva. Pero estáse nesa negociación. A Xunta non está paralizada nese sentido. Polo tanto, xa lle digo, lle vou a votar a favor, non porque non estemos de acordo, o Grupo Popular da provincia de Lugo, non porque non estemos de acordo en mellorar as condicións laborais dos traballadores e traballadoras do consorcio, e non porque non estemos de acordo cos servicios e coa calidade dos servicios que ali se está facendo nos centros que ten o consorcio. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos o voto do PSOE. Non, é para ratificar no que xa dixemos, non. Un minuto, Cero do BNG. Moi breve, simplemente para contestarlle ao que me preguntaba. Cando o bipartito deixou o goberno, primeiro, eu traballei nesto e pedín exactamente o mismo cando gobernaba o bipartito que seguín pedindo cando gobernaba o Partido Popular. Non cambiei ni un ápice no meu discurso ni vou cambiar. Pero ainda así, cando o bipartito deixou o goberno, estaban aprobadas tanto unhas oposicións de novas plazas como de consolidación das primeiras que entraran con contratos temporais, como o propio proxecto de convenio colectivo. Non era o quinto convenio, é certo. Naquel momento non era o quinto convenio, pero era algo prácticamente similar, que iba a ser un convenio propio, porque a línea política a seguir era de outras características técnicamente falando. Estaba consensuado cos sindicatos. Vieron as eleccións e quedou todo en stand-by, por así dicilo. E máis, posiblemente, os meus compañeros daquela do BNG que tiñen esa responsabilidade, faltoulles a valentía política de executar o que estaba xa aprobado no que é o período que vai entre un goberno e o outro. Pero díxeno sempre, eu non cambio o que digo dun momento a outro, en función das circunstancias. Estuve detrás da pancarta cando estaba o bipartito con estes temas, estuve cando estaba o Partido Popular e seguirei mañá, se é necesario, eu vexo que é conveniente. Mire, eu non estou dicindo, lóxicamente, eu sei como funciona técnicamente unha negociación deste tipo. Aquí non estamos dicindo, e as traballadoras non están dicindo, que mañá automáticamente lles apliquen o quinto convenio e lles suban o salario e algunhas prácticamente duplicárdelo. Non estamos pedindo eso. De feito, estaba xa acordado, daquela sí, estaba acordado que a representación sindical que ao incorporarse na axencia había un período, creo lembrar, de 2 anos, se non lembro mal, aí sí que me pode equivocar porque xa hai tempo disto, para adaptar as categorías que usted dicía e os novos salarios que había no quinto convenio. Pero estaba o calendario perfectamente pactado. Iba con bastante retraso, pero bueno, estaba pactado e acordado. Pero agora non. Aquí o que están dicindo é que non se lle vai a aplicar. Son as manifestacións que se fixeron no Parlamento que están vertendo de forma continuada que non se vai aplicar o quinto convenio. Punto. E non hai negociación. Non hai negociación. Ninguna. Cero. Punto. Non hai ninguna. Se con isto que estamos debatendo e o que vamos debater noutros lugares, noutras institucións, nos próximos meses, a ver se conseguimos ablandar o corazón, neste caso, dos dirixentes do Partido Popular na Xunta, facerlle caso á diputada que veu a reunión comigo co propios traballadores, e que o PP non é a Xunta, e que ela está completamente de acordo con estas demandas, a ver se alguén máis lle fai caso, e conseguimos que se faga xustiza e a esta xente se trate igual co resto dos traballadores que fan o mesmo traballo. A ver se conseguimos, pero sinceramente a idea que teñen neste momento, neste caso, é bastante pesimista. Espero que nos equivoquemos todos. Ben, debatida a moción, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rechazada a moción. Asunto número 12, moción do señor diputado non escrito para dirixirse ao Goberno Central que se constitúa proximamente para que convoca todas as forzas políticas a maior brevidade posible para negociar e acordar medidas que garanticen a viabilidade do sistema de pensións públicas a medio e largo plazo en forma de pacto de Estado. 6 minutos, diputado non escrito. Gracias, señor presidente. De forma breve, porque creo que un
unha moción ou exposición que manida e de que todos os diputados aquí presentes teñen un cumplido conocemento dadas as circunstancias que estuveron a dar estes meses. Cando se redactou esta moción, concretamente a mediados de xullo do mes, había 25.000 millóns todavía na reserva da Seguridade Social. Hoxe, desgraciadamente, retiráronse outros 1.000 millóns por parte desa hucha das pensións e a cantidad basicamente foi utilizada para pagar o IRPF das prestacións e o Fondo de Reserva ten 24.000 millóns. Como todos saben, se isto continúa así, basicamente podemos decir que as pensións están en crisis basicamente porque teñen un grave problema estructural. Os gastos en prestacións crecen máis deprisa que os ingresos e as razóns son varias, obviamente agilizadas ou aumentadas pola crisis. A principal e imparable é o aumento do período que vai da fecha de jubilación hasta o momento de fallecemento debido a maior esperanza de vida. O envellecemento en unhas condicións de maior esperanza de vida fai tamén que haxa máis persoas que teñen que recibir pensión e menos cotizacións. Outros factores son máis coyunturales, a falta de recuperación do empleo, o baixo nivel de cotización dos traballadores actuales, cotizacións que son, como todos coñecen, a base para que o pago das prestacións aos jubilados e cuyos ingresos na actualidade non cubren os gastos que hai nas pensións. Por todo elo, a financiación do sistema de pensións públicas ten un grave riesgo de convertirse en inviable no próximo decenio e podemos resumir en que temos un problema de modelo, problema de ingresos, polos ingresos e derivado do mercado de traballo. Non estamos ante un apocalipsis, sino ante un problema de incompetencia na xestión que eu creo que debe de solucionar o próximo goberno e que afecta directamente a provincias e a regións como as nas que nos estamos. O sea, non en vano, os pensionistas galegos sustentan un tercio dos hogares galegos ou os pensionistas en Galicia superan un 50% os ingresos polas cotizacións, etc., que nos alarman a todos, pero eu creo son positivo. Creo que xa no seu momento houve unha alerta cando se creou o Pacto de Toledo. Eso sería ahora e debía de ser a línea a seguir. Todos os expertos, hai foros de debates intensos e determinados que creen que está en crisis o problema non só das pensións, sino tamén os problemas de financiación do Estado de Benestar. Como habrá portavoces que nos poderán ilustrar moito máis que que teñen un coñecemento máis profundo deste tema, pola miña parte, nada máis. Moitas gracias. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Anunciamos o noso voto favorable a esta proposta que tampouco ten moito máis que discutir, non? Eu creo que a política é pacto, que cada día está máis claro que os cidadáns piden acordos en asuntos trascendentais e fundamentais para o noso desenvolvemento como sociedade. Agora xa pasaron as eleccións, conformarase o goberno, se conforma, pois quen sabe de que maneira, pero ao marxe desa situación concreta que se poida dar, eu creo que hai que dicirlle aos cidadáns cales son as cousas que están seguras e que non están seguras no noso Estado. Xa pasou a campaña electoral, xa pasaron as amenazas de algún partido político de que se goberna o PSOE vamos sacar as pensións, isto vai ser unha temeridade, isto é a ruína. Bueno, pois hoxe ten opción de gobernar quen a ten, está gobernando quen a ten e quen está recortando na hucha das pensións. Non, eu creo que esa situación non só hai que frenala, senón hai que revertila. Pois ao mellor está mal o sistema de financiación do sistema de pensións de España, ao mellor hai que acudir a outra vía tributaria ou outra solución fiscal para arranxalo. E pareceme unha forma axeitada de facelo con consenso e con unanimidade de todos os grupos políticos. Para que? Pois eso, para darlle garantías a todas esas persoas que están cobrando unha pensión e a todos aqueles que aspiramos a cobrarla algún día, porque o que está claro é que se cae o sistema de pensións, o sistema e o estado do benestar de España perdería o seu sentido completamente. Non fomos pioneiros en eso e debemos ser pioneiros no seu mantemento. Quizáis non entre en
en esa cuestión a proposta. Non pretendemos modificala tampouco en ese sentido, pero quizáis unha parte do acordo poida ser que o que haxa acumulado na reserva das fondas do fondo de pensións se utilice única e exclusivamente para eso, non se utilice a coñecida como mucha das pensións para aforrar e despois destinar ese diñeiro a outra cuestión, non? Oiga, pois non, cando hai esas situacións nas que baixan os ingresos por cotización á Seguridade Social, porque hai menos traballadores, etc., é o fin desa reserva, non atender a outras necesidades ou outras imposicións en materia tributaria e orzamentaria que nos impoñen dende fora ou que decide o goberno de turno. Por iso, o noso voto favorable é a nosa invitación a que todos os partidos políticos representados no Congreso dos Deputados e no Senado, nas cámaras do Goberno do Estado, pois fagan isto con un exercicio de lealtade cos seus cidadáns. 6 minutos, Benega. Moi breve tamén, nos votaremos a favor. En todo caso, só manifestar que o problema xa non é que mengue a caixa das pensións. O problema é que se percibe que de seguir o sistema productivo e o sistema laboral tal como está, vai moito peor, non? A caixa das pensións era un remanente que ve aí precisamente para usalo en ocasións onde fora necesario, en épocas de crise como na que estábamos. O problema que llevemos é que co sistema, insisto, que o sistema laboral e o sistema social e productivo que está a implantar, non vemos que esa fase de quitar cartos da hucha remita, todo o contrario, vais a acabar e veremos o que pasa no futuro. En todo caso, a forma de garantir as pensións futuras é rematar ca precariedade laboral e fomentar a estabilidade. Lóxicamente, unha persoa que traballe 4 horas semanais pouco pode aportar a caixa das pensións, aínda que non figure como un parado a efectos oficiales, non? Ou as persoas que antes, os postos de traballo que antes estaban remunerados con, poñemos o caso, 1.500 euros mensuais e agora os ocupa un becario ou unha persoa que cobra o salario base de 600 euros, un mozo ou unha moza, pois tampouco o que aporta a caixa de pensións é moitísimo menos. E, lóxicamente, iso leva consigo tamén, fomentando, insisto, a estabilidade laboral e peleando contra a precariedade, que volvan a cotizar no noso país todos os milleiros e milleiros de mozos e mozas que se están tendo que marchar por culpa desas políticas económicas e laborais e que están a cotizar no estranxeiro. Algo sabemos en Galiza dese problema, non? Todos os emigrantes, todas as persoas que perdemos nos anos 60 e 70 que cotizan e cotizaron, sobre todo, non? No País Vasco, en Cataluña, en Madrid, e que deixaron de cotizar en Galiza. Que agora ven que nos acusan, non? Que o sistema de pensións galego é deficitario. Que toda esa xente que cotiza fora, cotizara no noso país, non foron obrigados a emigrar, e xa veríamos como era o sistema de pensións do país. En todo caso, é certo que o que se pide é algo lóxico e votaremos a favor. Agora, eso non quita que entremos a debater antes ou despois no que nos estábamos a comentar agora. 6 minutos, o vocero do Partido Popular. Sí, bos días. Bueno, o que se pide nesta moción basicamente é dirixirse ao Goberno Central cando se constituya próximamente para convocar as forzas políticas para negociar e acordar a viabilidade do sistema das pensións públicas, algo que parece necesario, lóxico, e que, de feito, leva sendo así dende fai anos, xa dende o marco do Pacto de Toledo, porque estamos, sin dúbida, ante un dos problemas que máis preocupa aos españoles e que máis nos debe preocupar a todos, que é o futuro do sistema da Seguridade Social tal como coñecemos hoxe e das pensións públicas. Claro, é certo que dirixirse ao Goberno Central para que se constituya próximamente é o que querríamos todos, ou por lo menos algúns, porque parece que hai forzas políticas destas que acaban de decir que o que queren os cidadáns son acordos que están dispostos a boicotear a que exista un goberno próximamente. Entón, pois parece que non é esa a línea que debíamos seguir, e menos se ven das palabras do Partido Socialista que nin gaña eleccións, nin deixa gobernar os que as gañan, nin plantea alternativas. Por lo tanto, creemos, e aí están os datos, o gasto en pensións medrou máis dun 3% en xullo e alcanzou os 8.514 millóns de euros. Son máis de 9 millóns, son prácticamente 9 millóns e medio de pensións as que se pagan neste Estado e as pensións subiron en Galicia un 2% neste último mes.
É certo que estamos ante un problema estructural que debe atallarse. E tamén é certo que o Partido Popular precisamente non é sospeitoso dos compromisos que adquire cos pensionistas. Eu creo que iso é un feito irrefutable e, de feito, creo que aí están os resultados na defensa das pensións. O Partido Popular foi o que creou o famoso fondo de reserva, a chamada bucha das pensións, e precisamente ese fondo se fixo coa idea de poder atallar a él cando a situación puntual da economía así o necesitase. Hai outros que optan por outras medidas. O Partido Socialista foi o primeiro en España que conxelou as pensións, e o saben os pensionistas. E outros populistas ou progresistas de outros sitios que van a cambiar o mundo o que fan directamente é eliminar e rebaixar as pensións dos seus ciudadanos. Por lo tanto, que hai que analizar as circunstancias da viabilidade do sistema está claro, porque afortunadamente cada vez vivimos máis, e afortunadamente a esperanza de vida conleva pois que esa ratio que ten que existir de equilibrio entre os contribuintes e os perceptores das pensións teña que estar analizada e teña que confluir nun sistema que sea sustentable. Non hai outra receta máis directa para a supervivencia dun sistema público de pensións que a creación de empleo e unha economía forte. Por eso, as medidas que o Partido Popular na anterior legislatura tomou en materia laboral, en materia económica, creo que están, e aí están os datos, reflectindo nunha creación de emprego e reflectindo nunha mellora nesa ratio contribuinte-pensionista que necesariamente pola que pasa o futuro. Por eso, nós estamos de acordo, lóxicamente, en que se siga a negociar e se faga da forma máis breve posible. Por lo tanto, habría que dar o primeiro paso neses que piden acordo, permitir que exista un goberno en España despois de prácticamente 9 meses e iniciar esa senda da negociación do acordo e de estes temas que consideramos todos de Estado, porque creemos que o futuro do noso país está en elo, se manteñan dentro do cauce do consenso e do diálogo entre partidos. 3 minutos. Moi brevemente, señor presidente. Eu, a verdade, son optimista sobre este problema. Eu creo que xa hai voluntad política, como decía antes o portavoz do Partido Socialista, de quen goberna sea en funcións, ou sea, xa se instala en funcións, pois este problema tamén afecta a outros países, solucionouse de maneira clara, e eu creo que só hai que mirar hacia o norte de Europa, e creo que non debería haber problema ningún. A representación política é certo que está en funcións, pero independentemente disso, creo que, dado a gravedade do problema, que antes se tomen medidas moito mellor e que non habría inconveniente ningún con o goberno en funcións convocar as forzas políticas que saliron das dúas últimas eleccións, que están claramente cales están agora, cales van a estar, incluso inda que xa terceiras eleccións, e que empezará xa a traballar neste tema co fin de cando se faga un goberno do color que sea e como sea, pois poda estar encarrilado o problema. Como nas condicións e a problemática que deu origen a esta situación, estamos basicamente todos de acordo, o que sí que quizás non é que tamén se estuvo facendo unha utilización, eu creo que irregular, do fondo de reserva da Seguridade Social. E eu tamén pediría que ese diñeiro se utilice simplemente para aquilo que está permitido e non para outras actuacións ou usos que incluso a propio acordo que hai nesa mesa que existe de Comisión de Seguimento do Fondo de Reserva, pois que o impidan e o aclaren para que realmente este fondo, que foi creado para eso, e no que todos os gobernos estaban de acordo, sexa utilizado no que realmente ten que ser. O mantemento das pensións e do seu poder adquisitivo no futuro para todos os españois. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o vocero do PSOE. Moitas gracias. No que a moción en sí, mantemos a nosa postura de apoio e mantémola co mismo sentido, aunque lle pese o Partido Popular. Non é verdade que o Goberno Socialista en un momento puntual decidiu conxelar as pensións. Tamén é verdade que o Partido Popular la subiu. A meu abuelo subironlle €1 a pensión. E tanto lle ten que lle suban €1 como a 100 euros se non lle garantizan que a vai a cobrar. Ese é o problema. Non é só a cantidade, senón a garantía de que se vai a cobrar. E o ritmo que levan vostedes non lles leva moito tempo deixar os pensionistas sen cobrar nin a subida nin a base sobre a que subiron. E pois hai outra cousa. Cando digo que os cidadáns dixeron que necesitamos acordos, dixérono
e sigo mantendo, señor García. E vostede, o Partido Popular, é moi consciente delo, porque vostedes levan un mes coa boca chea dicindo que ganaron as eleccións, pero ainda así non deron posto ao presidente do goberno. Eso só pode significar que non ganaron as eleccións. Son os que máis representación teñen, pero non ganaron as eleccións. E os cidadáns estanlle dicindo que ten que negociar. E vostedes atópanse con un problema de que non teñen con quen falar, porque cando teñen maioría non escoitan a ninguén. E agora hai moitos que lles están dicindo que non falan con vostedes. E non diga que o Partido Socialista non asume o resultado das eleccións. O Partido Socialista asume perfectamente o resultado das eleccións. E di, o Partido Popular ten un número de diputados, o Partido Socialista ten outro número de diputados. Mariano Rajoy e o Partido Popular é capaz de recabar os apoios suficientes para presidir o goberno de España? Que o presida. Eso non significa que o Partido Socialista teña que apoialo, como tampouco o Partido Popular apoia o Partido Socialista en outros sitios. Non desvirtúen a realidade. Vostedes son os que máis representación sacaron no Congreso, pero non lles chega para poñelo o presidente do goberno. Con lo cual, non ganaron as eleccións. Nin vostedes, nin ninguén. En eso estamos todos iguales. Nin vostedes, nin ninguén. Se realmente tuvesen unha vontade de pacto e de acordos xenerosos para toda a sociedade, quizáis puidesen chegar a acordos e investir a un presidente. Senón, levan un mes falando de que ganaron as eleccións e ao mellor votan outro mes e siguen sin poñer o presidente pese a haber ganado as eleccións. Unha cousa que a min polo menos se me antolla ben difícil de explicar. 3 minutos o Partido BNG. Sí, bueno, con respecto ao que acaba de dicir o señor representante do Partido Socialista, bueno, o único que desvirtúa a realidade é vostede. O único que non sabe en España que ganou as eleccións en xuño foi o Partido Popular, é vostede. E así, vostede é o seu xefe de filas, o señor Sánchez, que xa intentou gobernar sen apoios na anterior e parece que vai camiño de convertir o nun partido casi residual. En todo caso, alá vostedes se consideran que non están bloqueando a situación do país. É a súa historia e a súa realidade. Pero o certo é que tanto esta situación da seguridade social e das pensións como outras moitas situacións requiren dun goberno que o Partido Popular está invitando a participar en el en consenso e en negociación cas demais forzas políticas e alá cada un coa súa realidade virtual. Se a súa realidade virtual é que ten o mesmo apoio o Partido Socialista que o Partido Popular alá vostede, en todo caso, unhas terceiras eleccións sí que vai acabar de poñer no seu sitio. Un minuto para cerrar. Nada máis. Non teño máis nada que decir. Gracias. Ben, pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade, entonces. Asunto número 13, moción do señor diputado non escrito para que o Pleno desta Corporación Provincial tome coñecemento dos cambios de condición dos deputados acaecidos na composición do Pleno, para que os mesmos se reflictan nesta sesión plenaria e que a composición das comisións se adapten á súa proporcionalidade a existente no Pleno. Señor presidente, en este punto quería facer unha proposta de deixar o asunto sobre a mesa, se me permite. Vista a moción presentada polo deputado non escrito e a emenda de sustitución formulada polo Partido Popular, valorando que existe certa confusión entre o número de deputados por comisión e o emprego de porcentaxes a efectos de voto ponderado nas comisións informativas, tendo en conta que se ven de producir un cambio nas áreas de goberno coa designación de deputados delegados e a reorganización do goberno provincial, visto tamén doutra banda que o regulamento orgánico da Deputación non contempla o sistema de voto ponderado nas comisións informativas, aínda que sí está previsto como posible na Lei de Administración Local de Galicia e pode resultar máis operativo e eficiente, e dado que as propostas efectuadas teñen entidade suficiente para un estudo xurídico e administrativo adecuado, propoño á Presidencia o seguinte, que quede pendente sobre a mesa esta moción que propón ao Pleno a adopción dun acordo da súa competencia merecente da emisión de informes xurídicos, que a Presidencia asuma o compromiso de elevar proposta ao próximo Pleno ordinario que se celebre, adaptando a denominación das comisións informativas á nova organización
e axustando a composición das mesmas á representación que existe no Pleno, facendo uso, de ser posible, do voto ponderado, e convocar previamente unha xunta cos voceiros dos grupos políticos provinciais e co deputado provincial non adscrito, coa finalidade de dar coñecemento e deliberar sobre a devandita proposta da presidencia. Entón, deixámoslo nos declarador de urgencia e deixase sobre a mesa. Esta decisión unilateral pódese discutir polos diputados e o propoñente da moción ou non? Señor secretario. Non, se entendo eu que a decisión a toma unilateralmente o presidente non deixar debatila, o proponente e o pleno pode dicir algo, non o sei. Bueno, eu entendo que, dado que o contido da moción é un acordo, verdad, non debería ter un réximen distinto dos expedientes normais, porque se un expediente que foi sometido a dictamen das comisións, etc., informes, etc., pode quedar sobre a mesa se o pide un diputado e non o declara de urxencia o señor presidente, entendo que neste asunto, dado o contido que se pide, que é adozar un acordo, tamén pode ser de aplicación o 110, me parece recordar que é o 110 do reglamento, non? E que, por lo tanto, se un diputado ou diputada pide que o asunto queda sobre a mesa, entendo que se non o declara de urxencia o presidente, sí pode facelo. O sea, que o diputado propoñente non ten poder de decisión ninguna. O sea, impóñeselle unha vez máis a non discusión dunha moción que, repito, esta situación que está dando aquí non conozco eu que teña antecedentes en ninguna administración. Sempre as mocións que se presentaron por un grupo, un diputado, se debateron sin maior problema, sin prever o que se vai a aprobar ou non se vai a aprobar. Eu creo que é cercenar unha vez máis os dereitos destes diputados, algo que se empezou no mes de noviembre, que se sigue con esa castración e doma do diputado non adscrito, sin ter razón algunha, de non darlle os seus dereitos e as condicións que ten que traballar, e non só do diputado non adscrito, sino que no futuro, pois imagino que afrontará a todas as forzas políticas máis dun goberno que está en minoría e que non poderá impoñerlle a un pleno que é soberano que se debate e que non se debate. Outra cousa é algunha proposta que faga o propio presidente ou os grupos e que acepten esa proposta. Eu entendo que se esa proposta non é aceptada por min, neste caso, polo grupo que propón, ten que debatirse. Nada máis. Non se trata de non debatila, tratase de buscar informes xurídicos para si isto encaixa dentro da legalidade. Non se trata de non debatila, deixala sobre a mesa para o seguinte pleno. Señor presidente, non sei, bueno, acabou, non sei. Previa unha xuntanza da xunta de voceiros. Vamos a ver, como todos conocen, este diputado leva desde o mes de noviembre pedindo por activa e por pasiva que as comisións informativas se adapten ao que dice o regulamento e ao que dice a lei, que son basicamente, como se pon na exposición de motivos, dereito de participación e proporcionalidade. Aquí nadie fala de voto ponderado. Proporcionalidade, que é o que dice a legislación, é o que dice o reglamento desta Diputación, e que non ten que impedir, desde o meu punto de vista, se se debate, que se hai outro acordo mellor co que se toma aquí durante o mes de agosto, no mes de setiembre se aplique. Pero, en principio, que eu creo que esta proposta que eu traigo aquí debe de debatirse porque eu levo 8 meses esperando que isto se solucione. Xa houve unha modificación do Pleno, obviamente, que a expulsión deste diputado. Cousa que eu non compartín, nin comparto, pero, bueno, a realidade está aí. E volve a haber outra modificación da composición do Pleno e das forzas políticas polo abandono do bloque do grupo de goberno. Eu creo que esas dúas decisións tiñan que, incluso por separado, tiñan que exixir que xa se houbera modificado a composición das comisións. Eu pido único e exclusivamente o que hai aquí, e podémoslo discutir e incluso transaccionar, que para iso están as emendas. Hai unha emenda do Partido Popular, outra do Partido Socialista, podese chegar a iso que se chama transaccionar. O sea, acordar aquí, entre uns e outros, cal é a postura final. Eu creo que sería o máis positivo se realmente temos voluntad de que as comisións informativas reflejen a realidade desta institución e reflejen o que dice a legislación vixente. Non só a legislación, sino reiteradas sentencias do Tribunal Constitucional, que dice que hai que respetar o dereito de participación e a proporcionalidade,
como dice voy a leer un texto, como se puede apreciar, la regla de la proporcionalidad es esencial en la composición de las comisiones, debiendo encajarse con respecto a los derechos de los miembros de las corporaciones locales previstos en los artículos 10 y siguientes del ROF, fundamentalmente en lo que aquí nos interesa, el de asistir con voz y voto a las sesiones del Pleno y a la de aquellos otros órganos colegiados de que formen parte, porque é verdad que nun informe do secretario se me daba unha participación do 12,50% igual que a do bloque, que eu non a quero, eu só quero ter a miña representación, que é do 4% do que hai o Pleno, ou 25avo, como moi ben recolleron ustedes, no acordo que permitiu aprobar os presupostos. Entón, non maremos máis a perdiz, deixamos debatir as cousas. E se ese acordo que temos aquí, que se tome, eu espero que por maioría non vale, durante o mes de agosto estou disposto a que se nos xunten e que se aplique eso que acordemos a posteriori, se é mellor que o que acordemos aquí, para que se aplique no mes de setembro. Eu creo que máis generosidade pola miña parte imposible. De que habrá consenso precisamente na Xunta de Portavoces, para non andar aquí debatindo o tema. Pero isto solucionámoslo en 5 minutos. Se hai voluntad de arreglalo, non fan falta máis que 5 minutos. Se non se quere marear a perdiz, e non se quere seguir conculcando os dereitos deste diputado, e repito, que con a base de machacalo e intentar, como dixen antes, castralo e domalo, cousa que non van a conseguir despois de 8 meses, pois acordemos, cheguemos a un acordo e fagámoslo rapidamente. En 5 minutos arreglase. Por que levar a proporcionalidade do Pleno a comisión? Dame igual, con 5 membros as comisións, con 6, con 7, con 8, con 9... Eu creo que darlle máis voltas é eso, marear a perdiz, pero bueno, usted, se a competencia é súa e a pode retirar, deixala sobre a mesa e, obviamente, non lle vou a quitar esa competencia. Pois así é que vamos a convocar unha xunta de portavoces e vamos a deixalo da mesa e chegar a algún acordo en firme. Podemos ver a fecha ou saber aproximadamente cando sería? Comunicaremos o antes posible. Que? Cando queiramos un pouco entre todos, o supoñemos a fecha tamén cando nos coincida a todos, sin problema ningún. A próxima semana? Pode ser. Vale, venga, gracias. 14º punto. Debería ser aquí. Sí. No, digo, a moción de urxencia, que debería, si é que se trata... Perdón. Decíamos que a moción de urxencia, si é que se trata, pois debería tratarse ahora, antes de pasar a fase de fiscalización. Non. Como é de urxencia, non sei. Entón, hai que votar primeiro a urgencia. Hai unha moción de urgencia presentada polo diputado non escrito, se teñen todos. Hai unha moción... Perdón, eu aquí tamén unha cuestión de formas, acabamos de ver hai 2 minutos, ten unha serie de cuestións que eu creo que son de calado importante, que afectan aos orzamentos, e, sobre todo, hai unha cousa que se pide que, se é ilegal, que aprobaremos aquí, porque teria que ir única e exclusivamente na lei de orzamentos, que é a modificación do persoal eventual, co cal eu creo que é un poquinho, se me permitides a expresión, ridículo, poñernos a debatir unha cousa sin ter os informes económicos, encima xa se foi a interventora, e incluso cunha solicitude de algo que sería ilegal que aprobáramos aquí, que é o tema do persoal eventual, que só pode ser modificado vía lei de orzamentos xerais anuais, vamos. Co cal parece un pouquiño, bueno, por tratar podemos aprobar o que iremos, pero non vai ter moito sentido. Non sei se... Eu creo que acabamos de recibir, igual que vostedes, esta documentación. Supoño que a advertencia sobre a adaptación xurídica ou económica, pois claro, debe de proceder sobre os servicios xurídicos e económicos que temos na corporación, non?
En todo caso, o que vexo aquí é que o que está pedindo o deputado non adscrito é medios, non? É a petición que está pedindo aquí. Eu creo que non me gusta que queden os asuntos sobre a mesa, especialmente o anterior estaba registrado en tempo e forma, e xa lle pedín en moitas ocasións, presidente, que intente que non chegue aquí con esa improvisación. Esta tiña que chegar, porque é unha moción de urxencia, que creo que tamén o deputado non adscrito puido haber optado a outras formas, pero sempre que se registrou aquí unha moción de urxencia, evidentemente o noso voto foi favorable á participación e ao debate, non? Iso non ten que sentar ningún precedente a votación da urxencia. Outra cousa será o sentido do voto no fondo, pero en principio, se se somete a debate, esperaremos, escoitaremos o que nos informe o deputado non adscrito de por que o fai así e que é o que pide aquí. Entón, pasamos a votar a urxencia da moción. Votos a favor da urxencia? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a urxencia. Eu, ahora que se vai debatir a moción, eu, por suposto, como diputado, pido que quede encima da mesa o asunto, dado que necesita informes técnicos imprescindibles e económicos, e, sobre todo, que hai un punto que sería completamente ilegal que aprobáramos isto aquí. Cual eu solicito que quede encima da mesa esta caixa todos os informes para poder decidir en consecuencia. E, aparte diso, considero que non ten ninguna urxencia, depois de tantos meses, traela non só nin como moción de urxencia, nin de outro tipo, co cal pode quedar perfectamente hasta que teñamos os estudios dos servicios técnicos correspondentes para poder valorar. Está declarada a urxencia polo Pleno e, con total, vaise debatir. Perdón, o que está dicindo o señor deputado é que pide que quede sobre a mesa, porque necesita informes técnico-jurídicos, económicos. E, en algún aspecto, eu coincido plenamente co que acaba de manifestar o señor deputado. O persoal eventual é unha decisión que só se pode modificar por vía de orzamentos, como ele acaba de anunciar. E o resto do persoal, que non seña eventual, entendemos por exclusiva persoal eventual, non sei a que se refire a moción, non? Recoñecer unha dedicación exclusiva ao diputado, non? Salvo que seña o propio señor diputado. O cual tamén incidiría, se fose o señor diputado, na miña opinión, nunha ilegalidade, na medida en que non se pode, según o 73.3 da Lei 7, reconocer maiores dereitos económicos ao diputado non adscrito despois de selo que antes de selo. Entonces, se non tiña dedicación exclusiva, evidentemente non pode ter agora dedicación exclusiva como non adscrito, desde o punto de vista legal. E en relación con posto auxiliar administrativo, me imagino que será de persoas da entidade, funcionarios da entidade. Efectivamente, pode o Pleno decidir se están de acordo os funcionarios afectados, pois ter un apoio nese sentido. Señor presidente, señor secretario, volvemos a estar outra vez que a interpretación da legislación. O que ocorre aquí non ocorre en ninguna diputación. Noutras diputacións, eu non sei se o diputado Don Lino quere intervenir. Delle a palabra, entonces continuo eu. Non teño inconveniente en esperar. Pero vamos a ver. Volvemos ao debate das enmiendas e das mocións. Estánse conculcando os dereitos democráticos de membros desta corporación. En outras corporacións, volvendo dos presupostos, cando se aproban enmendas, a posteriori, esas enmendas son analizadas polos servicios xurídicos e administrativos e de intervención. E se hai algún problema, o que se fai é transaccionar ou modificar esa cifra ou esa cantidad que estaba aquí, que non se fixo nos presupostos inicialmente, conculcando gravemente o dereito de participación. Aquí volves a facer o mismo. Mire, aquí non pasa nada, porque aquí o que se aprobe, obviamente, habrá que deixalo os informes que faga a intervención a Secretaría, se hai recursos, se non hai, etc. Pero será a posteriori, porque o Pleno dice claramente o regulamento. O Pleno é soberano e decide sobre as consideracións que hai que facer, igual que cando aprobamos o de desfibriladores, obviamente habrá que facer por intervención pois un estudio ou un análisis de se hai cartos recursos de onde saca ou de onde se mete. Pero é que iso é elemental. Nos pequenos de primaria do Colegio de Becerriá, a partir de primeiro de primaria, conocen estas cousas. E deixanlles debatir e deixanlles participar. Bueno, aquí parece ser que se impide, pero é que, mira, eu lendo o regulamento que hai agora, porque aparte, a valedora do pobo pídelle que solucione estes problemas con este diputado non adscrito.
que cambie o regulamento, que lle dé medios e recursos, que eu non pido máis co que dice a lei. A lei dice taxativamente que o diputado non adscrito non terá maiores recursos económicos nin tal que tuvera sendo diputado. Xa non pido ser vicepresidente, que tamén podría ser. Entende? Co cual xa tería ahora. Pero é que eu, a calquer artículo que vaya, exclusiva de diputados non adscritos, o pleno que é o que estou pedindo eu ao pleno. Se pasamos ao artículo 5, ao capítulo 5, artículo 34, todos os grupos políticos terán dereito a formar parte dos órganos colexiados en proporción, que era o que pedía eu anteriormente, o número dos seus diputados, porque dese conta que hoxe hai un non adscrito. Pasado mañá podemos estar 3, e hasta terían maioría. Eu tería que fastidiarme, escoller comisións e repartilas entre nós. Calquer artículo que colla de aquí dice yo mismo que o diputado e o pleno é quen de reconocer todas e cada unhas das condicións que pode ter. E eu que lle pida a valedora do pobo no informe que lle mandou. Ahora, se usted sigue a conculcarme os dereitos de participación e os dereitos de utilización pensando que machacándome política, administrativa e incluso económicamente vai impedir que este diputado ejerza a súa función, obviamente equivocas. Eu pido que se cumpla a legalidade, que se debata, e depois se hai algún problema de tipo xurídico-legal, a posteriori, como fan noutras administracións, sexan ayuntamientos de capital de provincia, sean diputacións, se mire e se analice. Pero é que non hai ningún problema ningún, porque con iso que ustedes alegan, obviamente, calquer proposta referida a inversións desta Diputación en calquer ámbito sería ilegal e irregular, como eu non vou falar do señor Ferreiro, que ahora non está. Se no campo sindicalista, pois é un crack. Pero aquí, políticamente, eu creo que ten que ler o regulamento e a legislación de bases de régimen local. Despois gustará máis ou menos a proposta. Será adecuada ou non. Farase nas condicións que se faga. Pero a realidade é que esta moción, como a anterior, tiñan que haberse debatido, porque nada, e xo anuncio ahora, van a adelantar retrasando as cousas. Dice que non hai prisa. Hombre, eu non vou pedir as mesmas condicións que tiñan o Bloque cando gobernaba o Partido Popular, que despois adaptouse á realidade que deu que representaban. Pero eu creo que sí, que despois de 9 meses teño dereito a que o que dice o regulamento se me reconozca. Pero 9 meses despois sigue sin haber parto. E comprenderá que a paciencia política e personal tamén ten os seus límites. Agora, usted é o presidente e usted decide. Eu tería que lamentar isto recurrilo tamén por outras vías, pero, bueno, se ao final non me deixan outro camiño, e gracias, don Lino, se quera falar, eu creo que nos ilustraría moito que don Lino falara, porque vexo que conoce o tema, sabe de que vai, e, obviamente, a mí sempre me gustou que me ilustraran. Nada máis e moitas gracias. Ben, eu tamén me parece que é complicado probar unha cousa que en principio pode ser ilegal e eu, desde logo, vamos a deixalo sobre a mesa para esperar os informes técnicos. Dese conta, señor presidente. Permíteme, señor presidente, un momento. Nesta Diputación, unha do Partido Popular, mocións e propostas presentado polo diputado non adscrito. Algo non funciona, algo está mal e algún treito estarán conculcando. Ahora, No tema das comisións non estará inculcado, porque están todas. Tampouco non creo que se lle vulneraran os seus deberes, porque nas comisións informativas están todas. Pero vamos a ver, volvemos ao mismo. Que importa que estén todas, como se non quere que estén todas? Porque a lei e a legislación lle dice claramente que quere que lle saque, que sentencia quere que lle saque do Tribunal Constitucional ou doutro tipo de documentación, donde lle dicen que teño que estar porque teño que participar nesos debates. Eu paso a legislación, paso os informes, que eu tamén os teño, de parte, e a parte está a práctica habitual de todas as corporacións. Me entende? Mira, a sentencia do Constitucional 169/2009, por poñerlle unha, que lle podo poñer unha docena, deja sentado que los concejales no adscritos de las corporaciones locales tienen derecho a asistir a las comisiones informativas, participar en sus deliberaciones y votar en las mismas. El Tribunal Constitucional otorga importancia esencial a la fase de estudio y elaboración de las propuestas en comisión, de tal modo que impedir a los corporativos locales participar y votar en las mismas entorpecería
y dificultaría, que es lo que están haciendo ustedes con estas decisiones, la posterior defensa de sus posiciones políticas e incidiría por ello, lesionándolo en el núcleo de las funciones de representación que son propias. De ello se deriva que los concejales no adscritos tengan derecho a que su voto compute en los mismos términos que el de los miembros das comisiones informativas, etcétera, etcétera, e iso é o que lles pon a sentencia do Constitucional unha por unha. Es que eu non sei, non quero discutir cos funcionarios de aquí, pero eu creo que por donde se mire está claro o da proporcionalidade da anterior moción e o desta. E despois en todas as comisións, se quere que non este, eu non sei o que me pagan polas comisións, pero estou disposto a renunciar a que me paguen por ninguna, pero póñame en todas. E especialmente na de contas, que é a que debate o elemento e o debate máis importante que se fai nesta institución, que é aprobar os presupostos. Renuncio aquí a cobrar por vir ás comisións, sin problema ningún. Pero usted imagínese, porque usted está personalizando en que hai un solo diputado non adscrito. Imagínese que haxa 3. Pois teríamos que facer, inda que non seamos grupo, a ficción política, entre comillas, dice que teremos que estar os 3 nas distintas comisións. E nós, independientemente das ideas, imagínese que somos do Bloque, ou algún do Partido Popular, que as ideas non coincidan, teríamos que poñernos de acordo, como se fan en outras institucións, sea Parlamento Gallego, sea Parlamento Español, para repartirnos a participación e a representación nesas comisións. Pero é que é tan elemental e é tan básico, despois de 40 anos de democracia, que a min asústame que usted, que é socialista, e que se dice socialista, non sei se de carteira ou de corazón ou de nómina, como decía outro día un diputado, me veña con estas cousas. É que están agredindo gravemente os meus dereitos, señor presidente. O señor secretario quere declarar algún tema sobre os acordos. En relación coa naturaleza dos acordos que se adoptan nas mocións. Non é simplemente dúas cousas. O artigo 131 do reglamento dice: as mocións clasifícanse nos seguintes grupos. Mocións que propoñen a adopción de acordos sobre un tema de competencia do Pleno. Estamos neste suposto. A moción pide que estes acordos entrarán en vigor no momento da súa adopción polo Pleno. É o apartado cuarto. Lóxicamente, non estamos, polo tanto, na moción do 131B, que dice moción solicitando que se remita al Pleno un proxecto de resolución que, por necesitar informes dos servicios ou compromisos económicos, necesita un tratamento previo. Non estamos nin na anterior nin nesta, estamos nunha moción do 131B. Na miña opinión, estamos nunha moción do 131A. En consecuencia, eu entendo que se está adoptando un acordo con plenos efectos jurídicos agás que se recurra, se suspenda cautelarmente polo xuzgado no seu caso e se gane no seu día unha sentencia. Por iso, dixen que, na miña opinión, dado que había unha petición de que quedara sobre a mesa, había razóns para eso. Digo, en esta cuestión da moción de urxencia. Porque, efectivamente, se propón adoptar acordos con efectos do día de hoxe que é, cando menos dudoso, que poidan ou deban adoptarse con sometemento pleno ao dereito. Eu non quero entrar co señor diputado nin con ningún membro da corporación, porque non é a miña función. Nin eu quero estresalo, señor secretario, nin xurídica nin administrativamente, teño en conta, pero eu creo que sí que teño que defender os meus dereitos. E repito, son infinitas Logo tamén hai outro asunto, que tanto no ROF como no Reglamento Orgánico tamén se señala que cando os servicios de intervención ou os servicios xurídicos entendan que se van a adoptar acordos que poden ser dudosa de legalidade, que quede sobre a mesa. Ben é verdad que isto casa mal coa declaración de urxencia que se acaba de facer. Se se declara de urxencia, parece que hai unha urxencia tan tremenda que evidentemente non debe quedar sobre a mesa inmediatamente. Pero, bueno, eu creo que poñendo na balanza
a vulneración ou non, que o acordo vulnera ou non o ordenamento xurídico, con que quede sobre a mesa, penso que, na miña opinión, debería quedar por esas razóns. E no seguinte pleno, cando queda sobre a mesa, a obriga do señor presidente é no seguinte pleno tratalo. Esa é a obrigación que ten. Outra cousa que se trata ou non, porque a orden do día é da súa disposición. Nada máis. Logo, señor decir que na moción anterior dos desfibriladores que necesita unha partida presupuestaria, aí non hai problema. Porque o problema ven aquí porque parece ser que hai que modificar unha partida presupuestaria. Tampouco, repito, quero que sea mañá, nin pasado, ainda que é verdad que insta, pero se se chegara a aprobar, que non o sei, obviamente, habría que tomar as medidas pertinentes por parte de intervención, que son, eu creo que son 5 minutos, A parte, teñen unhas enmiendas aí dos presupostos que eu había presentado sobre o tema de persoal que están así. Pero, bueno, como vexo que isto vai hacia infinito, vai seguir así, eu só lle pediría que lle faga caso a Valedora do Pobo, onde lle pide, con respecto á súa potestade autoorganizativa, debería impulsar os traballos de modificación do seu regulamento orgánico provincial para dar cobertura ao réxime xurídico dos membros non adscritos da súa corporación, así como para desenvolver as innovacións legislativas que afectan ao procedimento e funcionamento de bendita corporación local. A min, co que lle faga caso a Valedora do Pobo, tamén vai valer, e como se hai voluntad política, si quere, nesa proposta que se vai tratar a Comisión Informativa, tamén se analice e se estudie a proposta feita aquí neste grupo, independentemente, como dixo o secretario, se trate no seguinte pleno, que se hai acordo, obviamente, eu retiraría sin ningún problema. Por a miña parte, nada máis, e non mareo máis a perdiz tampouco. Gracias. Pasamos ao seguinte punto. Na parte de control e fiscalización, se me permito, señor presidente, e os membros da corporación, propoñería dar conta sin solución de continuidade do punto 14 ou 20, ambos os dous inclusive, porque se trata de dar conta de resolucións. Se ben lles parece, léollelos, ou non lles leo, claro. Xa temos coñecemento, pareceme que a breve, pareceme ben. Entón pasaríamos ao punto 21, comunicacións da Presidencia. Estaba ao pleno de agosto, que estaba de falar de non facelo. Si estamos todos de acordo. Pleno de agosto. Hai unanimidade? Non falta nada. Pasamos logo ao seguinte. Rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Hai un rogo de don Manuel Martínez Núñez, do que tomamos nota. Se o diputado de Obras quere dicir algo. Un rogo de... Está claro, un rogo é un rogo cariñoso, por así decirlo. Eu creo que nos expresamos... Estamos falando do rogo de Manuel Martínez, perdona. Eu teño unha orden antes, non sei se... Pero non está. Non está, bueno, pois falamos dun rogo tamén do BNG. Perdón. Nada, igual, que era por puntualidade, nada. Tomamos nota. Despois hai preguntas. Nós temos registrado un rogo tamén. Un rogo tamén, do tema de Porto Marín, non? Hai un rogo registrado 22 de xullo, non sei se se tomaron xa medidas sobre a situación na que se atopa unha estrada provincial no Club Náutico de Porto Marín, máis que na estrada no que entraña unha pasarela de madeira que tampouco se pode desbrozar con maquinaria facilmente, habrá que facelo a man. Ese era un rogo que cursamos o 22 de xullo e teño dous orais, un que revise en colaboración cos concellos, tamén referido ao deputado de Vías e Obras,
o incremento de sinalización de pasos de peón, sobre todo nas carreteras provinciais, nas zonas costeiras, estes días é especialmente significativa a súa necesidade. E outro dirixido ao presidente, que vimos que se adoptara unha prórroga do Plan Estratégico de Subvencións do ano 14. En principio, manifestamos a disconformidade sobre esa prórroga. Non vamos a tomar medidas xurídicamente de xeito inmediato, pero si lle pedimos, de feito, nese decreto de prórroga había un compromiso de poñerse na maior brevidade a elaboración do Plan Estratégico de Subvencións, pero comprenderá que as circunstancias son moi distintas ao aprobado no 2014, tanto as prioridades como incluso algúns dos aspectos que se quedaron reflexidos, pois creo que a maior brevidade que se debe de elaborar un novo Plan Estratégico de Subvencións. Prorrogouse do 15. Prorrogouse do 15. Aprobado a finales do 14, si non. En diciembre del 14, entón. No que estamos con vías e obras, un rogo nada máis a inquietude uns veciños da carretera da Lugo P4011 que transcurre desde Palas de Rei ata Río de Buxergos, no cal, que se encontra en bastante mal estado. Isto é o límite entre Palas e Monterroso, e creo que xa houve oivas polémica con esta carretera anteriormente. Simplemente trasladar a queixa dos veciños que me deron estes días e do alcalde de Palas tamén por este problema. Ben, con relación ao que falaba antes a señora Elena Candia, con relación ao tema de Porto Marín, eu o que teño aquí sobre esa pasarela é que a pasarela é do Concello. Esa pasarela, a Diputación o único que fixo foi autorizar a súa instalación. Ese é o conocimiento que teño. Por outra parte, o que é a vía provincial, pois encontrase perfectamente desbrozada neste momento. Xa o digo, con todo o respeto a outra interpretación que poda haber sobre este tema. Ora ben, a pasarela, pois solicitaran permiso, solicitaran a Confederación Hidrográfica e ao final, pois no cartel que te... Perdone que lle puntualizo un momento. A pasarela de madeira. Na madeira non nacen as servas. A ver se hai que explicalo cunha foto. As servas nacen debaixo da pasarela, no territorio, que é un elemento móvil. Si só é do Concello a pasarela, entendo que se debe desbrozar pola Deputación. Si o Concello cedeu terreno e autorización para colocar a pasarela, pois creo que teremos que analizalo de outra maneira. Pero na pasarela estrictamente considerada, que é unha superficie de madeira por onde pasea a xente, pois ali non hai as servas. As servas están no terreno sobre o que se colocou a pasarela, porque é que aquí xa hai que puntualizar todo hasta un nivel que roza, se a Deputación cedeu ese trozo. Unha cousa é que autorizar a colocar a pasarela, e se rompe a pasarela, o Concello terá que repoñela, se efectivamente do Concello, e outra cousa é que se autorizar a colocar unha pasarela nun terreno da Deputación, e o terreno terá que manter en boas condicións a Deputación. Entendo eu, pero a mellor estou equivocada. Eu creo que quen fixo a pasarela neste caso foi a Confederación, Como? O deputado explicoume que a Deputación autorizara a colocación da pasarela. Porque por a lei de carreteras terá que ceder, non quere decir que... Pero teñen algún problema? Pero, vamos a ver, manda vostede máis co presidente, non se enterou que ahora xa non manda nada. Vamos a ver. Deixelle ao presidente que regula a organización. Vamos. A ver, Elena, vamos a ver. Vamos a ver. Señor presidente. Vostede como presidente pode facer o que queira, que é o presidente da corporación. Respeto total e absoluto. Ahora dai a que me increpen cando estou preguntando por unha necesidade que me transmiten uns veciños, non. A ver, estamos intentando declarar un malentendido. Eu falo do que teño aquí diante.
E, sin lugar a dudas, a carretera está desbrozada e, efectivamente, vexo que porque eu tamén teño fotos, vexo que tamén salen ervas no medio do que é a propia pasarela. Eu, lógicamente, descoñezo se está colgada, se non está colgada, porque nas fotos tampouco se aprecia. De todas maneiras, independientemente de quen sea a responsabilidade, o compromiso desta Diputación pola boa marcha do negocio, porque en aras tamén a ese bon sentido e ao sentir común de todos, pois revisaremos eso e terá puntual desbroce e recuperación, de maneira que todos esos viandantes que visitan Porto Marín a diario pois podan disfrutar desa pasarela que foi construída tamén a demanda do Concello de Porto Marín e coa colaboración de outras entidades. Así que, nada máis e moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Unha é referida ao uso do personal de mantemento por parte da empresa Suplusa na encomenda de reparación dos catamaráns. Isto vai contestar o... Eu a este respecto da pregunta que asina Xosé Ferreiro Fernández, voceiro do BNG, comunicar que se están a recabar os informes oportunos ao respecto do que denuncia nesta pregunta. Por lo tanto, eses informes serán traídos e serán comunicados no seu momento cando teñamos, evidentemente, ben pechado o que aconteceu realmente neste caso que denuncia o BNG. E outra pregunta referida a non exixencia de aprobación en pleno das subvencións de máis de 40.000 euros que propoña o Partido Popular. Moitas gracias. Non é unha pregunta do BNG. Vai a contestala ao Goberno. E a verdade é que non é sinxelo contestar unha pregunta que está sostida nunha afirmación que non é correcta. Todas as axudas, todas as subvencións de máis de 40.000 euros, propoñas que nas propoña, ten a capacidade de proposición e otorgamento, de proposición o presidente da Deputación, de otorgamento o pleno da Deputación Provincial. Todas as subvencións de máis de 40.000 euros, sexa quen sexa o que as suxire ou o que as propón. Iso é o que di o acordo, ao mellor nunha redacción que podía ser máis clara ou máis concisa, pero iso é o que di. Subvencións de máis de 40.000 euros a pleno. Subvencións de menos de 40.000 euros polo cauce habitual de trámite administrativo. Co cal non vai haber subvencións nin máis nin menos fiscalizadas en este Goberno. Non vai haber subvencións que teñan maior ou menor fiscalización de onde proveñan. Todas serán sometidas aos mesmos criterios, aos mesmos parámetros e á mesma análise fiscalizadora independentemente de onde emanen. Por iso que non é sinxelo contestar porque non hai resposta a unha pregunta que non se corresponde coa realidade do acordo. A realidade é que toda da Deputación Provincial. Eu, en todo caso, se me permite un segundo, é o único que me fago, ou o único que nos facemos eco do que pon textualmente na base de execución, creo que é o número 24, se non recordo mal, que dice que, efectivamente, todas as subvencións de máis de 40.000 euros terán que vir a pleno, cousa que nos parece moi ben, e punto seguido. Tamén será a competencia do presidente o otorgamento daquelas propostas polo Grupo Popular ata un límite máximo que non supere o 30% do crédito definitivo. Eu pareceme que non fai falta interpretar moito para ver que aí o único límite que hai para conceder directamente polo presidente este tipo de subvencións é que non supere o 30% do destinado a este fin. Eu creo que se entende perfectamente. E, desde logo, se non é así, eu recomendaríanlles que cambien a base da execución, porque é un auténtico escándalo e a mensaxe que se manda, cando menos, non é moi positivo. Se é certo, eu non poño en dúbida, que esa é a filosofía e o que pretendían, por favor, cambien a redacción da base da execución, porque, desde logo, aquí pon xusto o contrario. E calquera que lee, creo que lle queda perfectamente claro. Sabe vostede que non pon xustamente o contrario, que sabe perfectamente o que contempla o acordo. Non, e insisto, significa eso.
con ser de concesión directa polo presidente, a partir de 40.000 euros teñen que vir ao pleno. Propoña as que nas propoña. E sabe vostede que é así. A limitación é respecto ao orzamento total que se adique a esa cantidade e coas limitacións que se aplican a todas as subvencións como con carácter xeral. Señor Ferreiro, sabe o de verdade, ata 40.000 euros pola vía ordinaria, a partir de 40.000 euros ao pleno, e non hai nada máis que aclarar. Eu non pregunto polo acordo, eu pregunto polo que pon a base da execución. Estou dicindo que... Eu digo que pon na base da execución, non no acordo. Insisto, se é certo... Digo, se é certo o que está usted dicindo, cambien o texto, porque aquí pon o contrario, e pode explicar o que queira. Na base de execución pon o que eu estou dicindo, e por eso eu pregunto. Cando non sei, acostumo a preguntar, por eso fago a pregunta. Se está mal, cámbieno. Eu considero que non. Que non é necesario cambiar a base de execución, que todo o mundo interpreta e entende perfectamente o que di o acordo, é verdade. Que di, é o órgano competente para o seu otorgamento ata 40.000 euros é o presidente. A partir de 40.000 euros é o pleno. E o que hai un acordo en outro sentido, de que pois unha serie de propostas se asuma a asumilas. Nada máis, de as voltas que queira, pero é o que hai. Eu creo que a redacción non é necesario cambiála, que todos entendemos, e se non se entendía quedou claramente explicada e exposta en esta sesión plenaria. Ben, se non hai máis temas, levantamos a sesión. Comunicarlles que agora hai xunta xeral de Suplus.